Pois moi boas tardes. Iníciase a sesión ordinaria do Concello Pleno do día 30 de maio do 2025 para tratar os asuntos incluídos na orde do día. En primeiro lugar, aprobación das actas da sesión anterior ordinaria do 26 do 11 do 24, extraordinaria e urxente do 23 do 12 do 24 e extraordinaria do 3 do 1 do 25 e ordinaria do 3 do 2 do 25. Algún membro da corporación desexa facer algunha observación, algunha cousa? Non? Pois se aproban logo as actas. Pasamos logo ao punto número 2, expediente 2448/2024, ditame, corrección dun erro material no acordo de participación POS Plus 25. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 23 de maio do ano 25. Cando queira, moitas grazas. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes. Dase conta en extracto deste ditame, cuxo teor é o seguinte. Visto o Concello Pleno na sesión do 3 de febreiro de 2025 aprobou participar no POS máis 2025 aprobando a semade o Plan Complementario 2025, visto o requirimento da Deputación no que se pon de manifesto que o importe da suma dos proxectos do plan complementario que figura no devandito acordo plenario non é correcto, xa que figura a cantidade de 925.173,14 euros, cando o importe total dos investimentos que se solicitan para a súa inclusión no devandito plan complementario é 925.173,97 euros. Comprobados os importes dos proxectos incluídos no referido plan, constátase que efectivamente cometeuse un erro ao consignar o importe da suma dos devanditos proxectos. Non obstante, o erro non ten incidencia na solicitude de participación. De acordo co artigo 109.2 da Lei 39/2015 de 1 de outubro, proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Rectificar os erros materiais de acordo adoptado polo Concello Pleno polo que se aproba participar no POS máis 2025, quedando redactada a súa parte dispositiva nos seguintes termos aos cales me remito nos que figuran no ditamen que consta no expediente. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Non teño nada que decir. Boas tardes a todas e a todos. Nós sí que temos algo que dicir. E aquí desde o BNG sí que retiramos o noso apoio ás obras que se recollen aquí no POS 2025. Son proxectos necesarios, demandados polo noso grupo e tamén pola veciñanza de Ortiega. E como xa dixemos en ocasións anteriores, tratanse de obras que buscan mellorar infraestructuras, servizos e, en definitivamente, a calidade de vida das nosas veciñas e dos nosos veciños. Por lo tanto, o noso compromiso co desenvolvemento de todo o Concello de Ortigueira é incuestionável. Pero sí que nos gustaría comezar cunha pequena reflexión que moitos de vostedes recoñecerán. E cando digo de o ser humano é o único animal que tropeza dúas veces coa mesma pedra e engádanlle a este goberno 2 ou 3 ceros, soaralles. Porque é unha frase que non é nosa, pero sí que foi empregada con moita forza por algúns dos que hoxe forman parte deste goberno para criticar erros do pasado. E agora, curiosamente, estamos aquí corrixindo un erro similar cometido polo propio Executivo. Parece que ao final todos podemos tropezar coa mesma pedra cando xestionamos cuestións complexas, verdade? E por enésima vez, o goberno Rego Calvín cometeu un erro. Dirán que é un erro material, un pequeno erro sen gran importancia. E sí, teñen razón, pero non deixa de ser un síntoma dunha preocupante falta de atención nos procesos administrativos e dunha preocupante falta de atención nos procesos administrativos e dunha carencia de rigor na xestión dos asuntos municipais. Este episodio recórdame o ocorrido co POS adicional de servizos sociais do ano pasado, no que un pequeno erro non se arranxou ata prácticamente finalizar o prazo, obrigando a repetir a solicitude para camas e grúas. Unha vez máis, evidentemente. Non se pode gobernar cunha política baseada en titulares, fotos e anuncios, mentre se descoidan os detalles que, como vimos no pasado e volvemos ver hoxe, son fundamentais para que os proxectos avancen sen atrancos. Este novo erro debería levarnos a unha reflexión sobre a responsabilidade que temos todas e todos, os que estamos aquí, todas e todos. A política non é un campo de batalla de insultos como converteron estando na oposición e como seguen facendo agora desde o goberno. A política debe ser un espazo para traballar polo ben común e aprender dos erros. Porque non se trata de afondar nos erros alleos, porque todas e todos cometemos
erros algunha vez. Polo tanto, só pedimos que despois destes erros empecemos a actuar con máis rigor e cuidado en todos os procesos administrativos. E para conseguir isto, desde o BNG, propoñemos de novo que se implementen sistemas de control e supervisión máis eficaces para evitar que estes erros se repitan e para garantir que non se produzan retrasos nas solicitudes de axudas que benefician a todo o noso Concello. A nosa veciñanza merece un goberno á altura. Un goberno que non só faga anuncios, senón que garanta unha xestión eficiente, transparente e sen improvisacións. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcoxal. Ten a palabra a señora Franco. Nós non temos nada que engadir en este punto. Gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Por a nosa parte tampouco nada que engadir, considero que é un erro administrativo de transcripción ou de traballo de todos os días, e si coincido co señor Marcoxal que cando nosotros gobernábamos no noso mandato, un erro similar causou bastante debate en este pleno, e si, o tempo pon a cada un no seu momento, na súa razón, hoxe, como poden comprobar, pois pasou igual. Pasou un erro que pasará moito seguramente, cantos menos pase mellor, pero son cousas que pasan e non é culpa do goberno que está, nin as persoas que están gobernando, simplemente é un tema administrativo que hai que solucionar canto antes para comunicarlle á Diputación o dato correcto e que as obras nas parroquias e nas pistas, as pistas das parroquias que se executen canto antes. Pero, a ver se aprendemos pois que este erro administrativo pode pasar a calquera. Nada máis. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. En este punto ten a palabra o señor Jaime Ponce. Nada, agradecer aos técnicos o traballo que fan, sobre todo despois de rematar o proceso de desestabilización de emprego que houve neste Concello. Están traballando arreo para quitar licitar todas as obras que están pendentes, cometerán este erro e algún máis seguramente. Moitas gracias. Simplemente decir que trátase de corrixir un simple erro material existente na suma dos proxectos que se incluíron no plan complementario post-2025, que se fixo constar 925.173,14 euros, cando o importe correcto era 925.173,97 euros. Sin máis, vamos a pasar a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Prospera o punto, moitas gracias. Pasamos logo ao punto número 3, expediente 706/2025, dictame, adhesión á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística de Galicia e delegación de competencias. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 23 de maio de 2025. Señor secretario. Moitas gracias, señor alcalde. Dase en conta en extracto deste ditame, cuxa parte resolutiva é a seguinte. Propónse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar o texto do convenio de adhesión á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística que se insire como documento anexo, facultando expresamente ao alcalde para a súa formalización. Segundo, acordar a incorporación e adhesión do Concello de Ortigueira como membro da Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, asumindo os dereitos e obrigacións que diso derivan, de conformidade co estipulado no convenio de adhesión e co establecido nos estatutos da Axencia, aprobados por decreto 213/2007 do 31 de outubro. Terceiro, delegar na Axencia de Protección da Legalidade Urbanística as competencias en materia de inspección, supervisión, sanción e restablecemento da legalidade urbanística establecidas nos artigos 151 e seguintes da Lei do Solo de Galicia, nos termos especificados no texto do antedito convenio. Aprobar e dispor o gasto por un importe de 3.450 euros. Quinto, notificar este acordo á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística para que se proceda ao emprazamento para a sinatura do convenio.
A comisión informativa por 4 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e a concelleira, señora Rego Martínez, integrante do Grupo Mixto, e 3 abstencións dos concelleiros dos grupos do PSDG, PSOE e Primeiro Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a demandita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, como xa se comentou na comisión informativa, desde os servicios técnicos do Concello poñéronse en contacto cos portavoces de todos os partidos políticos e, tanto como saben, o Concello de Ortigueira ten atribuídas as competencias en materia de urbanismo e os informes dos técnicos de urbanismo e secretaría pois non contan cos servicios necesarios para poder levar a cabo estas inspeccións para saber se están facendo as obras según marcan a normativa. O ideal sería poder contratar xente para que o pudera facer, pero a taxa de reposición de momento non se pode, e ofrécenos esta posibilidade para iso, para que as obras que se faigan pois que cumplan co establecido en todas as normativas e que as construcións que cumplan ca tipoloxía nesta zona. E, bueno, os informes tanto de intervención como de secretaría son favorables, tamén como o da arquitecta, que todos somos coñecedores de que do grande que é este Concello, e neste momento non temos personal para que faiga esas inspeccións. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marcosal. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, a mí gustaríame saber se aquí imos ter un segundo turno de palabras, porque este tema sí que dá para debater bastante, e tamén me comentan que nos está retransmitindo en directo ao pleno. Entón, non sei se hai algún tipo de problema. Sí, vale. Sí. No, pero comentaronme que non se podía ver e se o podía comentar. Bueno, pois, volvendo ao punto, antes de expresar unha valoración máis ampla sobre esta proposta de adhesión a APLU, gustaríanos que o alcalde ou o concelleiro de urbanismo nos proporcione algo máis de información detallada sobre algúns aspectos fundamentais desta decisión e que non sexa só a xustificación de non contar con persoal suficiente. Como, por exemplo, cantos expedientes urbanísticos están pendentes no Concello, se nos poderían especificar que tipo de casos justifican esta decisión urxente de delegar competencias na APLU. Por outra parte, que beneficios concretos esperan obter con esta adhesión, se existen estimacións sobre os custos ou ingresos potenciais asociados á colaboración coa axencia, por que non se priorizou a actualización das normas subsidiarias de 1993 ou a elaboración dun PSOM antes de propoñer esta adhesión. Outra pregunta, que garantía temos de que a APLU actuará con proporcionalidade e sensibilidade ante a realidade rural de Ortigueira? E, por último, que mecanismos se habilitarán para informar a veciñanza e asegurar que entenda as implicacións desta decisión? Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcosal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Vamos a ver, nos informes para justificar esta adhesión do Concello de Ortigueira a este convenio coa APLU, coa Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, vemos dúas cousas. En primeiro lugar, o informe de Secretaría fala de unha infradotación de postos técnicos nas áreas de urbanismo, medio ambiente, servizos económicos, etc. Fala da cobertura urxente das prazas de técnicos vacantes e da necesidade de modificación do cadro de personal para a dotación de personal técnico, xurídico e administrativo. E, por outra banda, o informe da arquitecta fala da realidade urbanística do noso Concello, con 69 núcleos rurais, dos cales, por certo, unha boa parte levan abandonados moito tempo, e de que as normas subsidiarias do Concello son, efectivamente, do ano 1993 e non están adaptadas á Lei 9/2002. Por tanto, para poder falar de legalidade urbanística no Concello de Ortigueira, primeiro deberíamos falar de ter unha normativa urbanística actualizada, e non a temos. Por iso, nós pensamos que antes de delegar competencias urbanísticas na APLU, deberíamos redactar e aprobar un plan xeral de ordenación urbanística. Vostedes
tiñan tanto medo de que fosen outros os que redactasen e aprobasen ese plan, porque recordo que falaban vostedes, escribían sobre recalificacións á carta, pois agora que levan 2 anos gobernando, tampouco fixeron absolutamente nada por actualizar a normativa urbanística de Ortigueira. Agora que gobernan, pois debéronse de dar conta de que o das recalificacións non era como vostedes pensaban, que os plans de ordenación os redactan técnicos, os revisan técnicos e os aproba a Consellería a proposta dos técnicos que non permitirían, por suposto, que se cometesen ilegalidades nin recalificacións á carta. Non sei se é por iso que vostedes non lles interesa o plan de ordenación urbanística ou se simplemente non lles interesa porque implica moito traballo, é verdade, moito traballo, que vostedes, ao millor, non están dispostos a asumir. E gardan ese compromiso electoral que o fixeron no mesmo caixón donde gardan pois, os presupostos dos anos 2023, 2024, 2025 e 2026, que é o caixón que xa se chama o de nunca xa máis. A nosa postura, por tanto, é que mentres non teñamos unha ordenación urbanística clara, ordenada e actualizada, non debemos delegar estas competencias na APLU e pedimos ao seu goberno que, por un lado, faiga caso dos informes e dote de personal técnico aos servicios de urbanismo e, por outro lado, que se esforcen un pouco e traballen na actualización da normativa urbanística do noso Concello. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Penado. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, a ver, eu entendo a realidade do Concello, entendo o traballo que hai neste Concello moitísimo. Os técnicos, para o tamaño que ten, as dimensións que ten superficie, pois non son moitos, entón pasan pois, un pouco estas situacións. No seu momento tiñamos unha situación de expedientes urbanísticos que incumplían legalidade, quizás máis ben en urbano que en rústico. Aquí de momento non se falou do tema, pero a delegación que pretendemos que se pretende aprobar agora por parte do Goberno refírese máis ben a solo rústico. Solo rústico, parroquias, aldeas, lugares e non os núcleos urbanos. E, bueno, isto a min, no seu momento, como alcalde xa me foi proposto, que era a solución que tiñamos no Concello de Ortigueira para atender todas estas ilegalidades que había. Ilegalidades no rural, pois, bueno, en Ortigueira hai moitísimas, non? Pode ser unha palleira, pode ser unha cabana nun prado para o gando, pode ser algún tipo de instalación que se fai cerca dunha casa para a agricultura, poden ser moitísimas cousas, non? Entón, eu creo que aquí penso o mismo que pensaba no seu momento. Aquí a quen vamos a perxudicar moitísimo e os veciños que viven nas parroquias e nos lugares de Ortigueira, moitísimo. Non digo que poidan facer todo o que queiran, sí que ten que haber un certo control, pero, bueno, eu creo que, igual que pensei en ese momento, que era un tema complicado e que podía traer moito perxuízo para eles, pois, por parte do noso grupo, e eu personalmente sigo pensando igual. De toda Galicia, eu non sei se de 315 concellos, pois hai sobre 90 que están adheridos a esta agencia de legalidade urbanística. Eu falei con algúns e hai de todo. Hai quen está moi contento, hai quen dice que isto xa estaba aprobado antes e que con eles non vai o tema, porque isto aprobou un goberno anterior, un alcalde anterior, e eles pois non teñen nada que ver, e que é unha maravilla, porque o alcalde non digamos que non ten complicación ninguna, simplemente cando hai algún tipo de ilegalidade, cunha chamada, que pode ser unha chamada dun veciño á axencia ou algún tipo de denuncia, xa se pon todo a funcionar e a partir de aí veñen as consecuencias. E as consecuencias pode ser, sanción, multa, segurísimo, desa multa, unha parte desa multa ingresa ao Concello, un porcentaxe, non recordo cal é, pero ingresa ao Concello desa sanción, e despois vendrá, se hai posibilidade de legalizar, legalizarase, e se non hai posibilidade de legalizar, ten que derribar o que fixo, repoñer outra vez a legalidade. E, eso depende de onde toque. Hai sitios onde, ao mellor, algunhas familias poden soportar esta situación, e hai sitios onde esta situación que nosotros hoxe queremos aprobar
pois provocaría leválos ao mellor á ruína. A ruína ou unha situación económica tensa durante uns cuantos anos, non? Hai que coñecer Ortigueira, hai que coñecer as parroquias, os lugares, quen vive, como viven, bueno, como é todo o concello, non? Eu vin un pouquiño de todo, vin que ao mellor cambia as ventanas sin pedir un permiso ao concello, ou que ao mellor cambia o tellado sin presentar ese proxecto, sin pagar ese 4% que lle pedimos que pague, ese 4% que é moitísimo, que lle pedimos que pague como imposto de construcións, instalacións e obras de eso, non? Ese 4% é moito. É moito, puxose no seu momento ao máximo, máis do 4% non pode ser, puñerase naqueles anos anteriores ao noso mandato. Eu creo que había que empezar ao mellor por aí, creo que ese 4% hai que reducilo, porque moitos veciños o 4% supónlles ao mellor pois unha parte importante do que van a ter que pagar da obra. E son moitos cartos, non? Entendo que o 4% para certas cousas é beneficioso, por exemplo, se nos veñen ou se ven un parque eólico ou en algún momento ou ven algún tipo de obra deste tamaño, pois o 4% desa inversión é moitísimo. Pero o 4% dunha persoa que quere cambiar o tellado ca estrutura de madeira con todo o que teña que facer, para ese veciño, pois tamén é moito. Entón, ao mellor, eu digo, se debemos de empezar por aí, baixar ese porcentaxe a unha cifra normal, como teñen outros concellos, entre o 2 e o 3%, máis cerca do 2%, e ao mellor facer este tipo de diferenciación para as outras instalacións que sí nos poden supoñer moitos cartos. Eu, bueno, neste pleno tratouse varias veces e falouse deste tema, e ao mellor o veciño, pois, en lugar de ser o 4, pois é 1,5 ou 2, pois ao mellor, pois non, o máis seguro é que queira ter as cousas ben e non expoñerse a unha sanción ou ter que tirar o que fixo. Iso pode ser o máis seguro, co 4% é un problema. Pero isto estamos falando no rural, estamos falando nas parroquias e nos lugares da Ortigueira, e non estamos falando no núcleo urbano. E eu vexo cousas no núcleo urbano por aí que gustaríame saber se teño licencia. Dudo moito. Nalgún caso dudo moitísimo, non? E quen está vixiando ese tipo de obras? Porque ao mellor estamos pasando todos os días, ou a policía local ou algúns técnicos do concello, pois pasan moitas veces por diante desas obras e nadie está mirando para elas. Está no núcleo, estamos pasando diariamente por diante desas obras. E esas obras están legales, están cumplindo ca legalidade, presentaron o seu proxecto, pagaron o seu imposto o seu ICI, o seu imposto de construción sobre a obra que van a facer. Eu vexo camións descargando hormigón por aí, vexo outras obras que se están facendo, e gustaríame saber se no núcleo urbano da Ortigueira, na vila da Ortigueira, todas as persoas que están facendo obras se están pagando o imposto. E o que vamos a aprobar agora só vai afectar ao rural. Os núcleos urbanos non lle vai afectar. Entonces, eu creo que ese trato aos nosos veciños, polo menos pola nosa parte, e personalmente pola miña, eu non vou aceptar eso, non? Creo que hai outras cousas que facer antes. Si entendo o tema técnico e o tema dos funcionarios, e igual que agora pois, os funcionarios pois, fan esta proposta ao goberno e ao alcalde, a min tamén se me fixo no seu momento. Entrou algún funcionario, recordo un ano que houve en concreto unha funcionaria que estuvo todo un ano traballando en expedientes de legalidade urbanística e, bueno, son complexos, son largos e difíciles de resolver. Pero eu creo que temos que empezar un pouco por aí, poñer orden nos núcleos urbanos, sobre todo, e despois vamos a mirar nas parroquias que les cumplan tamén, pero, bueno, non castigándoos así directamente. Hai xente que non entende o que é APLU. APLU non dito de alguma forma, APLU non ten sentimiento ningún. APLU ve unha situación que é irregular e abre expediente. E iso non para nadie, non para ninguén. Absolutamente nadie. Entonces, bueno, digamos que eu, polo menos de momento,
salvo que a situación cambie moitísimo, eu de momento, pois, nosotros vamos a manter a mesma opinión que tiñamos antes. Bueno, cara aos técnicos, entendos, e o mellor, pois, bueno, sinto o mellor, pois, ser así, pero eu non podo tomar esta decisión porque sei o que pode acarrear e eu non quero perxudicar a ningún veciño. Nada máis. Moitas gracias, señor Penabad Muras. Eu vou explicar, se lle parece, isto tense que aprobar por maioría absoluta, polo tanto, vendo que o sentir do pleno pois non vai a ir por esa línea, eu simplemente comentar por que se trae aquí, non? A proposta de adherirnos ao convenio da APLO pois é para delegar as competencias municipais de inspección, supervisión, sanción e restablecemento da legalidade urbanística en relación cas obras e usos do solo que se executen sen licencia urbanística ou sin axustarse ás súas condicións sempre que estean en solo rústico ou non urbanizable, solo urbanizable ou apto para urbanizar, mentres non sexa aprobado o correspondente planeamento de desenvolvemento e núcleos rurais delimitados no planeamento municipal. Esta proposta de adhesión parte dos informes emitidos tanto polo secretario como polo Departamento de Urbanismo, que son os que nos comentan a inxente cantidade de traballo que supón todo isto, que poñen de manifesto a insuficiencia dos medios técnicos que teñen. Hoxe contamos con un arquitecto técnico con plaza en propiedade e demais, e un xefe de obras e un arquitecto técnico, vamos a decir, que de grado medio, e, polo tanto, pois eles son os que determinan que non teñen a suficiente mão de obra, non? O suficiente materia para que eles poidan dar cumprimento a todo isto, non? Me decían que 209 kilómetros cuadrados que ten o Concello de Ortigueira pois supoñía pois moito donde vixilar e que, claro, as mans son as que teñen, non? Ortigueira ten unha grande superficie de solo rústico con toda clase de protección sectorial, 69 núcleos rurais dispersados polas 22 parroquias, o que dificulta as tarefas de inspección e supervisión das obras que se poidan estar executando sin licencia ou sin axustarse á mesma. Estas actuacións, polo tanto, ademais de intentar eludir este pagamento do ICIO, como decía antes o señor Penabad, e das tasas correspondentes, poden afectar tamén ao patrimonio natural, cultural, medio ambiente, etc., polo que entendemos que debemos facer un control un pouquiño máis exhaustivo destas obras, adoptando todas as medidas ao noso alcance. Por lo tanto, entendendo que isto, me decía o señor secretario, pois se ten que aprobar con maioría absoluta, e vendo que non vai ser así, pois podemos proceder á votación, pero non vai a salir adiante o punto, non? Votamos entonces. Votos a favor? 5. Votos en contra? Abstencións? Non se aproba. Non se aproba, por lo tanto, o adiamos e vemos como podemos facer para chegar a un punto de acordo. Pasamos logo ao punto número 4, que é o expediente 246/2025, dictamen da aprobación do expediente de contratación dos servicios de limpeza, desinfección e hixiene nas instalacións municipais do Concello de Ortigueira. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 23 de maio do ano 25. Cando queira, moitas gracias. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta da parte resolutiva deste ditame que di: propónse ao pleno a adopción dos seguintes acordos: aprobar o expediente de contratación dos servicios de limpeza, desinfección e hixiene nas instalacións municipais do Concello de Ortigueira, cun orzamento base de licitación de 714.229,87 euros e un valor estimado de 1.130.545,24 euros, cun prazo de execución inicial de 3 anualidades susceptible dunha única prórroga de 2 anos. Segundo, aprobar consecuentemente a memoria económica, memoria xustificativa, o prego de prescripcións técnicas, o prego de cláusulas administrativas particulares e o cadro de características particulares que integran o expediente. Terceiro, autorizar o gasto por un importe total de 714.229,87 euros,
de conformidade co seguinte desglose. Anualidade 2025, 99.198,59, IVA incluído, con cargo de aplicación orzamentaria 342, 22.700 do orzamento 2025, anualidade 2026 e 2027 238.076,62 euros. Anualidade 2028 138.878,3 euros, condicionado todo isto a existencia de crédito nos correspondentes exercicios económicos. Cuarto, asumir o compromiso plurianual do seu financiamento en exercicios futuros. Quinto, dispoñer a apertura da fase de licitación do contrato mediante o procedimento aberto suxeito a regulación armonizada e tramitación ordinaria. Sexto, dispor a publicación do anuncio de licitación na plataforma de contratación do Estado e no Diario Oficial da Unión Europea. Sétimo, delegar no alcalde as atribucións que lle correspondan ao Pleno como órgano de contratación durante a fase de licitación do contrato ata a súa adxudicación, que será resolta polo Pleno. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 4 votos a favor, dos concelleiros dos grupos do Partido Popular, a señora Regón Martínez do Grupo Mixto e 3 abstencións, dos concelleiros dos grupos do PSDG-PSOE e Primeiro Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a devandita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, despois de reunirnos varias veces cos portavoces da oposición, como sabe, nos próximos días vaise necesario sacar a licitación un novo servicio, non? Porque que caduca. Son 2 lotes, o lote 1 que está composto polas instalacións deportivas e o lote 2 que polas instalacións xenéricas. En todos os departamentos se falou cos técnicos que están a traballar neles e incrementáronse horas necesarias para un correcto funcionamento do servicio. Tamén, cumplindo cos convenios establecidos cos convenios da limpeza, pásanse de pagar 14,28 € a 18,62 € masiva. E, foi acordado por todos os traballadores que están a formar parte do seu centro de traballo con unhas condicións que se estableceron, e isto é o resultado. Moitas gracias, señor Rego. Tengo a palabra ao señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Hoxe traen aquí a licitación do contrato de servicio de limpeza que afecta a diferentes instalacións do noso municipio, como son o pabillón, os centros educativos, as oficinas municipais e outras instalacións. A nos chamanos especialmente a atención a inclusión, por exemplo, do Centro de Interpretación do Porto. Entendemos que a caseta de madeira que está no Porto de Ortigueira. Un edificio que está en bastante mal estado e que está inoperativo desde fai bastantes anos. Pero vostedes aquí, no documento que nos pasaron, asignanlle un horario de limpeza de verán. Permítame dicir que é incomprensible para moitas persoas entender a asignación de recursos a un espazo nesta situación antes de garantir que sexa funcional e operativo. Pero, este só é un exemplo que reflite unha falta de planificación preocupante e unha mala utilización dos recursos públicos, porque, ademais, se revisan, poden revisar vostedes mesmos os documentos que nos deron. Aquí pon Centro de Interpretación do Ponto de Interpretación do Porto, e que pon horario de verán. Entendemos que son 3 meses. Pero logo, cando se ve o desglose de todo o ano, vemos que o Centro de Recepción de Visitantes do Porto ten adicadas 8 horas todos os meses, que é ao longo de todo o ano, durante as 4 estacións. Entón, hai algo aí que non está ben. Pero, se isto non fose pouco, podemos mirar tamén as oficinas municipais do Ponto, que pon días de limpeza todos os días. Son 7 días a semana, 5 horas. 7 por 5 son 35. Por 52 semanas que ten o ano, saen 1.820 horas anuais. E vostedes recollen nada máis e nada menos que 238 horas.
Pero, bueno, se podemos seguir analizando as horas asignadas neste contrato. Atopamos outras incoherencias significativas. Por exemplo, para os aseos da depuradora e da Alameda asignan 7 horas semanais a cada un, o que suma 17 horas semanais, 14 horas semanais e 56 horas mensuais, o que deberían de ser 720 horas anuais se consideramos o ano completo, de 52 semanas. No contrato, se fixan nos documentos que nos deron, aparecen 28 horas mensuais, o que equivale a 336 horas anuais, menos da metade. Como se explica isto? Non sei se non lo poden explicar cando teñan o turno de palabra, porque para min é incomprensible que, facendo unhas contas de primaria, saian todas estas horas. Pero, bueno, por outra banda, non teñen en conta tampouco que no verán eses aseos da Alameda teñen moitísimo máis uso que nos meses do inverno. Polo que nos meses centrais do ano non creen que deberían de contar con algunha hora máis, por exemplo, nas horas centrais do día para a limpeza e mantemento dos mesmos, por exemplo. Aí lles deixo a proposta de mellora. E ainda collendo as 336 horas anuais destes aseos da Alameda e da zona depuradora son incluso superiores a 106 horas asignadas ás oficinas da Policía Local ou as 238 horas para as oficinas municipais no Ponto, as que teñan vostedes. Por aquí as contas saen 1820. Por lo que tamén nos gustaría saber cal é o criterio para estas asignacións, se existe un estudo técnico que o xustifique ou simplemente son estimacións que se fixaron sen estudos técnicos e, veña, poñamos aquí horas ao show e a ver que nos hai. Pero volvendo á cuestión de fondo, estamos ante unha nova decisión deste goberno municipal que afecta directamente a capacidade do noso concello para xestionar os seus propios servizos. Esta licitación encaixa nun patrón que xa vimos en temas anteriores, a externalización da xestión da piscina municipal, a proposta de adhesión á APLU e agora o servizo de limpeza. Parece que para este goberno as competencias máis importantes son aquelas que realmente impactan na vida diaria da veciñanza. Bueno, as que realmente impactan son delegadas a entidades externas e privadas. Pola contra, outras competencias menos relevantes, como a de fixar a data dos plenos, son defendidas con firmeza como exclusivas do alcalde, nunha mostra de prioridades que resulta difícil de comprender, señor Calvín. Tamén nos gustaría saber como xustifican esta contradición. No ano 2020, vostede criticaba o que chamou afán privatizador do señor Muras. Hoxe, cando ten a oportunidade de devolver competencias ao Concello e reforzar a xestión pública, prefire seguir delegando en axentes externos. Por que renunciar ao control sobre servizos esenciais mentres reivindica con tanta forza a súa autoridade para outras cuestións, como as de convocar plenos ou comisións? Pero, bueno, este contrato, volvendo ao contrato, ten un custe superior a 700.000 euros. Representa a súa política, esa que aposta pola externalización como solución estándar a todos os problemas ou cuestións importantes que afectan a Ortigueira e o seu concello. Esta estrategia que están levando a cabo compromete a autonomía do Concello, limita a súa capacidade de resposta ante as necesidades reais da veciñanza e traslada o beneficio colectivo a mans privadas. Señor Calvín, solicitamos que reconsidere esta decisión e que se abra un proceso de reflexión para remunicipalizar servizos, porque se para unha empresa privada lle vale un 6% de beneficio, canto aforraría o Concello de Ortigueira xestionando este servizo. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Nos entendemos que, bueno, pues que este servicio hai que prestalo. Entendemos tamén que o Concello non ten personal suficiente para facer este traballo. É unha licitación que xa se fixo no seu día. Entendo polo que comentou o señor Xal que é un cortapega do contrato anterior. E tamén me chama a atención pois a incoherencia do goberno, non? Porque a mí me gustaría que explicasen tamén o seu cambio de criterio, porque a anterior vez que se trouxo este contrato, esta licitación aquí, tanto o señor Calvín como a señora Rego estaban totalmente en contra de privatizar este servizo de limpeza. É verdade que daquela estaban na oposición. Sin embargo, agora que gobernan, pois traen vostedes exactamente o mesmo contrato, supoño que coas mesmas horas, e cos mesmos erros que traía o outro. Entón, a pregunta é se estaban equivocados antes, cando estaban na oposición, ou están equivocados agora que gobernan.
si están a favor de privatizar o servicio, solo cando gobernan, e están en contra de privatizar o servizo cando están na oposición. E este cambio de criterio xa lles pasou con moitas outras cousas, xa lles pasou co Xeoparque, xa lles pasou co festival, xa lles pasou cos recoñecementos extrajudiciais de crédito, co uso do remanente, co presuposto que se aprobou no 2022 e agora cos contratos. Eu penso que deberían en algún momento recoñecer que estiveron 4 anos facendo oposición cos criterios totalmente equivocados, enganando a xente, e que agora que gobernan fan exactamente o que tanto criticaban na oposición. Nada máis. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Mure. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu o mesmo que pensaba pois hai 4 anos e dada a situación, as condicións que ten o Concello de Ortigueira, en ese momento nos gobernando, que polo que vexo non gobernábamos tan mal, porque se están repetindo moitísimas cousas das que nos facíamos en ese momento, e se repiten, pois quere dicir que están funcionando e funcionando ben. E agora, pois, igual que pensaba en ese momento, penso agora, este é un servicio necesario, o goberno ten que tomar esta decisión, porque non lle queda outra, e hai que facelo da mellor forma posible. Posiblemente, sí que hai 4 anos era a primeira vez que se facía ese servicio, pois, ao mellor acarrear algún tipo de error de organización ou de asignación de horas e recursos e personal a distintos edificios do Concello, propiedade dos veciños, e agora todos eses errores que foron saindo, pois, en este novo contrato había que correxilos, non? Daquela, pois, era unha cousa, era a primeira vez que se facía, como pasa con moitas outras cousas, pero agora xa temos unha experiencia de 4 anos onde xa se pode facer unha corrección de todos eses fallos que había no seu momento, non? Naquele momento, xa ao principio, xa nos demos conta de algúns fallos, xa se foron correxindo, había que, xa se sabe agora como están, os técnicos municipales saben de sobra pois as horas que se necesitan para cada edificio e o personal que se necesita para cada edificio, cales son as temporadas altas, cales son as temporadas medias ou as baixas, non? E agora mesmo pois xa se pode facer ben. Pero este é un servicio necesario, ben o vedes, non? Coincido cos meus compañeros de corporación en que hai que fixarse en certas zonas, en certos servicios, como, poden ser os baños da Alameda que necesitan máis atención e outras zonas do Concello, non? A nadie gusta privatizar. A min, no seu momento, tampouco me gustou, pois, privatizar, pero non me quedaba outra, porque, co personal do Concello, solo, pois, non o podíamos facer, porque hai moito traballo, e o personal é o que é, hai que atender as vacacións, hai que atender as baixas que hai, e moitas outras cousas máis, non? E como vístedes, non estábamos equivocados, eu como alcalde non estaba equivocado, porque durante 4 anos funcionou ben, co cal hoxe traemos unha renovación para outros 4 anos máis, non? Hai outros servicios no Concello que, ao mellor, á larga, van ter que pasar por unha situación similar, ainda que non queiramos, pero, ao mellor, non nos queda outra. E o que temos que mirar sempre é polo benestar dos veciños, e dos que viven aquí e das persoas tamén que veñen a visitar a Ortigueira para dar a imaxe mellor posible do noso Concello. Nada máis, pola miña parte, nada máis. Entendo que isto hai que facelo así e valoro que se renove e que teñemos todos os nosos edificios e as nosas instalacións ben cuidadas. Nada máis. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra o señor Jaime Ponce. Non fomos nós o que privatizou este servicio, pero simplemente ou se renovaba ou non se facía. O sea que tampouco houve moitas opcións. E logo, se incluíron horas no centro de interpretación, pois penso eu que será porque se vai a abrir. Moitas gracias. Nada, simplemente comentar que próximamente, como decíamos ahora, remata a vixencia do contrato actual que hai, non? Que ainda está vixente e sigue vixente ainda un tempo, polo que é necesario a tramitación dun novo contrato.
Nesta ocasión, o contrato será por 3 anos, prorrogables unha única vez por outros 2 máis. Igual que o anterior, divídese en 2 lotes. Primeiro, instalacións deportivas, piscina municipal, pistas de pádel exteriores, pista de exterior polivalente, pistas de patinaxe, zonas contiguas, pabillón polideportivo, pistas de pádel cuberta, do CEIP e as zonas contiguas. E no lote 2, instalacións xenéricas, o CEIP, a Escola de Música, a Escola Infantil, a Biblioteca, os baños e aseos da zona da Alameda, os baños e aseos da EDAR, a Aula CEMIT, o Mercado Municipal, o Centro de Interpretación do Porto, o Centro Social de Ortigueira, a Caseta de Turismo, oficinas municipais do Ponto e a Policía Local. Para o lote 1 prevese un máximo de 3.600 horas máximas anuais, e para o lote 2 un total de 6.967 horas anuais e non obstante no prego establécese tamén que se abonarán as horas realmente prestadas. Para o prezo base da licitación do contrato de 3 anos é de 700, para os 3 anos, 714.222,87 euros o ano, 238.076,62 euros o ano. O motivo de acudir a este contrato é que o Concello non conta con personal actualmente, nin pode ir a un tema de licitación ahora mismo, para prestar este servicio, sin desatender os servicios que xa estamos prestando e que de momento non existe a posibilidade de incrementar a nosa plantilla, como ben saben vostedes. Por lo tanto, eu creo que isto é unha actuación que hai que facer neste momento, porque así está disposto e porque así se dan nas condicións actuais e, polo tanto, o traemos aquí a pleno para ver se o pleno quere votalo a favor ou non. Votos a favor deste asunto? Votos en contra? Votos en contra? Espera, votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 3 abstencións. Gracias, prospera logo o punto. Pasamos logo ao punto número 5, expediente 1730-2024, ditame proposta da mesa de contratación da exclusión dunha oferta incursa en baixa anormal ou desproporcionada e clasificación das ofertas admitidas ao procedemento. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 23 de maio do ano 25. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta do extracto da parte resolutiva deste ditame. De acordo coa proposta da mesa de contratación, proponse ao pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar os... Perdón, disculpa. Estaba lendo o ditame anterior. Declarar o carácter desproporcionado ou anormal da oferta presentada pola licitadora Saba Servicios Deportivos SL por non xustificar a súa viabilidade nos termos previstos na cláusula 20, apartado 7 do prego de cláusulas administrativas particulares e, consecuentemente, acordar a súa exclusión do procedemento. Segundo, clasificar as ofertas presentadas na orde decrecente que se indica no cadro que consta no ditame, ao cal me remito. Terceiro, requirir a licitadora que obtivo a maior puntuación Viraxes SL para que no prazo de 10 días hábiles contados a partir da recepción da notificación deste acordo achegue ao Rexistro Xeral de xeito telemático a seguinte documentación. A documentación a que se refire a cláusula 23b do prego de cláusulas administrativas particulares, o documento justificativo da constitución da garantía definitiva equivalente ao 5% do importe da adxudicación IBE excluído. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 4 votos a favor dos concelleiros do Grupo do Partido Popular e a señora Rego Martínez do Grupo Mixto e 3 abstencións dos concelleiros dos grupos do PSDG, PSOE e Primeiro Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a citada proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego.
Bueno, unha vez aprobado o expediente en pleno, pois procédese á publicación e presentanse as ofertas e Saba presenta unha baixa temeraria según os cálculos facilitados pola fórmula que ten a disposición a Diputación e incurre en baixa temeraria. O técnico municipal emite un informe no que conclúe que non está debidamente xustificada porque non cumple co convenio colectivo dos traballadores que, non cumple co convenio colectivo nos gastos de personal. E tras ese informe, solicítase ao pleno que se día a baixa temeraria e, solicitarlle a seguinte empresa licitadora que requirirlla para que presente a súa documentación. Este goberno sempre está, cos técnicos. De feito, mentras que uns decían en redes sociales que perdíamos subvencións das luminarias e todo iso, gracias aos informes técnicos que nosotros apoyamos sempre, hai que decir que esa subvención o Tribunal de Contas, o Consello de Contas, deu a razón e esas luminarias, esa subvención tiña que estar de volta, posto que senón estaríamos penalizados á hora de concurrir a outras subvencións. O sea, unha vez máis, eu creo que tamén sería doado pola vosa parte decir que o Consello Consultivo de Contas, que non solicitaste de seu informe, pero para avalar os servicios técnicos municipais, para dicirlles que non foi un erro non querer non recepcionar esas luminarias como nos decían os técnicos, e que se non se a recepcionáramos ou se a recepcionáramos, pois non estaríamos penalizados para ter outro tipo de subvencións. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Nada que engadir, nos confiamos no traballo que fan os técnicos, tanto cando nos favorecen como cando non. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marco Xal. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias. Ben, nós tampouco non temos moito que decir en canto á proposta da mesa, en canto ao que acaba de comentar a señora Rego sobre o tema das luces LED e da pérdida da subvención, e recordarlle que vostedes licitaron a obra o 14 de novembro e había que justificala o 15 de novembro. Entón, non lle bote solo a culpa ao proveedor, que seguramente tampouco trouxo o material como tiña que ser, pero se vostedes licitaran a obra en tempo e forma, seguramente o proveedor tería tempo de cambiar o material e teríamos esa subvención de volta. Entón, a xestión do Concello de licitar un día cando teñen que justificar o día seguinte é a súa responsabilidade, non é a do proveedor. En canto a este tema, sí que me gustaría resaltar que, polo que parece, o adxudicatario que vai a levar o tema da piscina, pois presentou as dúas melloras que o noso partido lles pideu que incluíran no contrato, na licitación. Froito da negociación, que ás veces poucas, porque foi aquela negociación e non se prestaron a moitas máis, pois froito daquela negociación a que participamos todos os partidos, pois agora neste servicio vamos a ter unha dotación de material de gimnasio e, ademais, o mantenimento das pistas de céspedes sintéticos incluídos na licitación que presenta esta empresa. Entón, tamén, ás veces, a oposición tamén aportamos cousas boas para o Concello, non sempre nos teñen tamén que tirar das orellas. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Pena Mazmuras. Moitas gracias, señor alcalde. Nada, simplemente decir que que é un asunto de pleno, xa veo antes a pleno, por o informe técnico avala a decisión que vamos a tomar agora todos os membros da corporación en canto a que a empresa entra en baixa temeraria e incumple as condicións, sobre todo as condicións salariais de traballadores e outras cousas que recolle o informe. E, pola parte nosa nada máis que isto é un tema que hai que traer a pleno e resolverlo en pleno canto antes. Moitas gracias.
Muchas gracias, señor Penabaz. Ten a palabra o señor Jaime Ponce. Nada, hai un informe que di que non se cumpre, a licitadora que ganou non cumple os requisitos. Se paso ao seguinte e listo. Moitas gracias, señor Jaime Ponce. Eu simplemente comentar que unha vez aprobado o expediente de contratación dos servicios da piscina e instalacións deportivas polo pleno na sesión do 3/2/25, realizamos os correspondentes trámites e publicación no Diario Oficial da Unión Europea e na plataforma de contratación do Estado. A partir desta publicación abrirase un plazo para a presentación de ofertas que xa rematou. Unha vez rematado este prazo de presentación de ofertas, a mesa de contratación prevista procede á apertura dos sobres que conteñen a documentación administrativa presentada por todos os licitadores e cualificacións das mesmas, adhesión dos licitadores por ter a documentación administrativa correcta e a apertura dos sobres que conteñen tamén as ofertas económicas e comprobación que ditas ofertas se axustan ao modelo establecido no prego de cláusulas e se incurren en baixa anormal ou desproporcionada, tendo en conta así os criterios establecidos no prego. Neste caso, incumpre en baixa anormal ou desproporcionada a empresa licitadora Saba, polo que se lle require o xustificante da mesma. Isto presento a documentación que estima oportuna para a xustificación das súas baixas. O técnico municipal, al final, emite un informe no que conclúe que a oferta non está debidamente xustificada, xa que o custo do personal por sí solo supera a oferta económica. Por lo tanto, prego, pois, tal. Por lo tanto, en base a este informe, a mesa de contratación propón ao Pleno como órgano de contratación e declara que esta empresa incursa en unha baixa anormal ou desproporcionada e, polo tanto, queda excluída. A clasificación das restantes ofertas en aplicación dos criterios de adxudicación por estar e obedece decrecentemente e requírelle tamén a licitadora co obxectivo maior para a puntuación Viraxes SL, que presente a documentación xustificativa de cumprimento de requerimentos para proceder á resolución deste informe. O expediente conta con todos os informes e acta da mesa de contratación para que evalúen os antecedentes e a proposta que agora estamos a debatir. Por lo tanto, simplemente pois é debatir que hai unha baixa desproporcionada e corresponde ao Pleno esta decisión. Por lo tanto, votos a favor, votos en contra, abstencións. Prospera o punto, moitas gracias. Pasamos, pois, ao punto número 6, expediente 976/2025, ditame recoñecemento extraxudicial de crédito. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 23 de maio do ano 25. Moitas gracias, cando queira. Gracias, señor alcalde. Dase conta do extracto da parte resolutiva deste ditame. Emitido o informe da intervención municipal e considerando establecido no artigo 62 do Real Decreto 500 de 1990, a Alcaldía propón o Pleno, previo ditame da Comisión Especial de Contas, a adopción do seguinte acordo: aprobar o expediente de reconhecimento extrajudicial de créditos por importe de 19.638,17 euros a favor dos terceiros que figuran na documentación anexa, que leva consigo o levantamento do reparo formulado pola intervención municipal. Dar traslado do acordo ao Departamento dos Servicios Económicos para a contabilización das obrigas recoñecidas con cargo ao orzamento 2025, procedéndose posteriormente a ordenación dos correspondentes pagamentos. A Comisión Informativa ditaminou por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e 4 abstencións dos concelleiros dos grupos PSDG-PSOE, Primeiro Ortigueira e o señor Xalo Orizales do Grupo Mixto, favorablemente a devandita proposta, propoñendo ao Pleno a aprobación nos propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego.
Bueno, como se pode ver, trátanse de gastos, na súa maior parte de constitución de tribunais que tiñan que estar para a estabilización a estabilización dos traballadores. Tamén veñen gastos de locomoción, indemnizacións de asistencia e as sesións plenarias. Non se puido efectuar no seu momento porque non había crédito disponible e agora vai con cargo os créditos iniciales do ano 2025. E trátase de 19.638,17. Moitas gracias, señor Arrego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Desde o Bloque Nacionalista Galego sempre defendemos unha xestión pública, responsável, transparente e eficaz. Por iso non podemos aceptar como normal o que neste Concello se converteu en práctica habitual desde que colleron o mando do mesmo. Usar o recoñecemento extrajudicial de crédito como parche para tapar unha xestión sen planificación e sen ningún tipo de control. De novo, un informe de intervención recolle que os gastos que agora temos que recoñecer vulneraron normas fundamentais e, ademais, representan unha mala xestión dos cartos públicos. Falamos de case 20.000 euros en facturas atrasadas e moitas delas deberían terse planificado e executado correctamente no seu momento. Este non é un problema técnico, é un problema político. A improvisación non pode ser o modelo de gobernar Ortigueira, señor Calvín. Tamén queremos recordar ao goberno municipal que o BNG non está aquí para bloquear o pago destas facturas, nin de outras como levan dicindo meses. Sabemos que é imprescindible abonalas, porque tanto os proveedores como as persoas que participaron nos diferentes tribunais de oposición non teñen que pagar as consecuencias da mala xestión deste goberno. Pero tamén queremos deixar claro que esta situación non pode repetirse. Se cando o goberno actual estaba na oposición era tan exixente cos informes de intervención e fai uns días argumentaban que votaban en contra porque algúns informes eran desfavoráveis ou que obrigaban a levantar os reparos suspensivos, agora o que deberían de facer é demostrar o mesmo rigor que pedían antes. Non si? Ortigueira merece un goberno que planifique, que actúe con previsión e que poña os intereses da veciñanza por diante de todo. E iso só se consegue cunha xestión orzamentaria clara, transparente e eficiente. Por iso, imos exixir que nos presenten o borrador do orzamento prometido, xa en decembro, e en xaneiro, en febreiro e en marzo, e que teríamos, como sempre din, dentro de 15 días. Pois xa lle dixen, eses 15 días pasan e seguimos sin recibir ese borrador. Ortigueira demanda e necesita uns orzamentos o antes posible, para evitar que este tipo de situacións deixen de ser a norma. Señor Calvín, non pode seguir gobernando así. A base de apagar lumes e deixar que se acumulen problemas ano tras ano e botarlle a culpa aos demais. Ortigueira necesita algo mellor do que lle están a ofrecer desde hai 2 anos. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Ben, eu o segundo recoñecemento en menos dun mes. Xa no pleno pasado falamos de que esa forma que tiñan vostedes de sacar peito con respecto á súa xestión económica escondía unha triste realidade. En primeiro lugar, todo o remanente do que presumían quedou, despois do pleno pasado, un pouco máis de 600.000 euros para o que resta de ano. E, en segundo lugar, o propio Ministerio de Facenda lle estira das orellas por non cumprir co período medio de pago. Por certo, o requerimento do Ministerio, o informe, non fala de que a culpa sexa da oposición. O que di é que melloren a xestión económica ou nos sancionarán por incumprir a lei. Sabe que non só llo decimos nós, tamén llo está dicindo o Ministerio de Facenda que a súa xestión económica é desastrosa. Eu lanzolles a pregunta tamén. Este ano o damos por perdido, pero teremos presuposto para o 2026? Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Mures. Moitas gracias, señor alcalde. Nada, a ver, é un reconhecemento extrajudicial, como dixen en moitas ocasións cando estaba sentado en presidencia, é unha forma de pagar a proveedores, é unha ferramenta totalmente legal. O reconhecemento extrajudicial precisamente é para non acudir os proveedores a unha vía xudicial. E, a ver, eu creo que non nos teria que chamar tanto a atención ter que facer un reconhecemento extrajudicial, porque faise moitos organismos, na Diputación, en todos os concellos
do país e non debera chamarnos tanta atención. A mí si me chama a atención a xestión económica, eso sí. Chama a atención no sentido en que cando nos marchamos en xullo de 2023, a situación económica do Concello estaba sendo boa. Había un período medio de pago de menos de 30 días, creo que recordar sobre 23 días aproximadamente, e o período medio de pago disparouse e sin falta, porque non había necesidade de que pasara, e moito menos que nos chaman a atención polo período medio de pago. Había diñeiro en remanente, en ese momento, si podo dicir que se minteu descaradamente, dicindo que non deixáramos ningún diñeiro, que non había diñeiro nin para bolígrafos, esas foron as palabras, se informe da interventora, que despois, que agora non está polos motivos que sea, ou sea unha decisión de política ou unha opinión política, pero a mí nese momento fíxome bastante daño porque eu sabía, e os meus compañeros igual, sabíamos que a situación económica non era a que se estaba transmitindo aos veciños e veciñas de Ortigueira. Sabíamos que había partidas como a de cultura que sí que se resentía, como pasou o ano anterior e pasaría se non dotáramos do crédito que dotamos no pleno anterior, nos anteriores, e outras que, como vais a ver, pois ao mellor, antes do 31 de decembro do exercicio, vanse a quedar sin crédito e hai que dotalas de crédito, que non pasa nada. O problema é cando non hai crédito, o problema é cando non hai cartos, como cando nos entramos neste Concello no ano 2015, que non había esa posibilidad. Non había posibilidad de sacar diñeiro dun remanente, dun aforro ou de diñeiro que non se gastou para o presuposto. Nos conseguimos que durante os anos seguintes que esa situación cambiase e poder dar solución a todos estes temas. A mí o do recoñecemento extrajudicial non me chama a atención, non me chamou nunca. É unha posibilidade que hai, eso sí, hai que traelo a pleno e hai que aprobalo en pleno e poñer a corporación de acordo, explicarlle ben á corporación que gasto se pretende pagar con esa ampliación do crédito hacia o presuposto e nada máis, non ten nada máis. Como digo, faise en moitos sitios. Incido unha vez máis, o presuposto, hai que presentar un presuposto. Agora mesmo o goberno actual estáis co presuposto noso, un presuposto dun goberno anterior, van 2 anos e dentro de pouco iremos hacia 3 anos sin que se haxa presentado ningún presuposto. Entón agora sabemos as circunstancias tristes, pero creo que agora, na medida do posible, que temos técnicos municipais, temos interventor, temos tesorero, temos persoal para poder sacar adiante este presuposto, creo que xa non se debe de demorar máis. Porque, ainda así, cando o presentedes, despois hai que negocialo, hai que mirar de sacar a aprobación, se pode ser por unanimidade, dese presuposto, que vai a un presuposto a gusto de todos, porque iso, ao final, é beneficioso para os veciños de Ortigueira e para o funcionamento do Concello en xeral, porque se non estamos de acordo cos pagos, vimos a pleno, debatimos, discutimos, iso ao veciño non lle aporta nada. Entón hai que traer un presuposto acorde. Problema do presuposto, o que digo sempre, que hai que buscar casi, ou sin ser casi, 1 millón máis, e o problema é que temos que saber onde vamos a sacar ese 1 millón máis que necesita o Concello de Ortigueira para atender aos seus servicios sin subir os impostos dos veciños, ao contrario, hai que baixalos. Falámoslo antes. Ese 4% do ICIO hai que baixalo ao 2%. E outros impostos que temos que estamos pagando moitísimo, máis que os concellos de Cariño, de Mañón e outros, que hai que intentar leválos á realidade agora que podemos. Pero hai que buscar ingresos que os hai. Hai o tema forestal, hai outros temas que están aí parados, que non entendo por qué, porque para nós, no seu momento, era a solución a este tipo de problemas. Se non pode ser 1 millón de euros, pois será 500.000 euros, ou será 300, pero o presuposto sabemos que o temos que incrementar, sabemos que temos que subilo
e que hai que buscar ingresos para eso. E nada máis, animarvos a que traidades de unha vez ese documento, que vai ser un borrador, e sobre ese borrador pois poderemos traballar todos para que na medida do posible saia deste pleno por unha aprobación conxunta e unánime. Nada máis. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra o señor Jaime Ponce. Don Francisco, voulle facer unha pregunta. Mire, cando no pleno de novembro deixan levamos un reconhecimento extrajudicial de crédito ese pleno, e a posición en pleno votan deixalo punto encima da mesa, prórroga. E cando facemos un pleno extraordinario en decembro, que tamén o boicotean, donde, por certo, xa habíamos habilitado crédito e a maioría das facturas xa se poderían pagar, estes dous feitos provocaron que aumente o período medio de pago. Sí, claro, porque iso retrasa a aprobación das facturas e incrementa o período hasta que se abonen. Por non ser moi técnico, quanto máis se dilate, ademais as facturas que teñen máis importe, pois tardan máis en pagar e suben máis período. Moitas gracias. Eso para que vexan o que implica, que o saben de sobra. Vale, igual que cando votaron en contra dos socorristas, xogan ca xente da vida, a vida da xente, lles dá igual. Bueno, pois nada, me parece ben. Bueno, visto que xa que boicotean a propósito, só simplemente dicir outra cosa respecto ao presuposto. Cando lle presento a finales de ano o borrador a interventora, resulta que a mesma interventora que lle valía poñer 70.000 euros de ingresos na piscina pechada por a pandemia, esa mesma interventora que admitía que o goberno anterior iba a ingresar 9.000 euros de camisetas polo festival sen facer festival, pois esa mesma interventora non lle valía que eu lle estimara en base aos anos anteriores os ingresos que iban a poñer as distintas administracións. O sea, o lle certificaba, o sea, ou esperábamos a que as distintas administracións nos dixeran os cartos que nos iban a dar, ou non valía a cifra que poñía eu. Vale, entón, pois non me quedou máis remedio que esperar a este ano. Por exemplo, a Xunta, que xa nos di canto moitas das subvencións que nos van a dar. Vale, isto coincide con cambio de interventor, entón agora dimoslle prioridade a Fran para que se centre no que se ten que facer, que pagar facturas, que é xusto que non queren vos. Vale, non se preocupen que sairá o presuposto, por suposto. Moitas gracias, señor Jaime Ponce. Perdón. Isto trata... Sí, dígame. Non sei, eu quere decir algo máis, señor Xal? Sí, moitas grazas. A ver, aquí o señor Ponce fala de que a oposición boicotea as facturas, boicotea o goberno, etc. A realidade é ben distinta, como a contan vostedes tamén. Cada quen ten a súa visión e cada quen ten a súa opinión. Estas facturas que trouxeron en novembro e en decembro, nós, desde o BNG, dixemos que había facturas de difícil xustificación e que non las xustificaran. Cantas xustificaron? 0. Entón, non deixa máis remedio que solicitar que se aparquen esas facturas ou que nos justifiquen porque hai esas facturas de difícil comprensión. Non o fixeron. Que queren? Que lle votemos que todo así? Non, para iso está a oposición, para fiscalizar. E, ademais, hoxe temos o exemplo clarísimo. Vostedes ten aquí puntos nos que necesitan unha maioría absoluta. Teñen 6 de 13. Están en minoría. E ainda por riba non se presentan todos, presentanse 5. E logo contarán por aí que dirán que a oposición me vota en contra, porque nin o propio goberno trae a todos os seus concelleiros e concelleiras. Entón, é moi fácil, señor Calvín, señor Ponce, señora Herrego, botarlle a culpa á oposición. A culpa de todo ten a oposición, sempre. Vostedes non teñen absolutamente culpa de nada. De que non haxa orzamentos en 2025 tamén será culpa da oposición. Despois de que vostede, en decembro, a finais de decembro e principios de xaneiro, vostede dixo en 15 días ten o borrador. Bueno, teño o borrador. Estamos a 30 de maio e non o temos. Aquí a súa compañeira, cando dixo iso, dixo, ni de coña. Entón, mire a quen ten tamén no goberno, se ten ganas de facer un orzamento ou non.
E a culpa de que non haxa orzamento na Ortigueira non é nin do BNG, nin dos outros partidos da oposición. É do propio goberno, porque non nos presenta ni sequera un borrador. A única vez que houve unha reunión sobre un orzamento, creo que foi en setembro do 2023, e presentáronse con isto. Un folio en branco. E nos dixeron, cales son as súas propostas? E dixemos, non, aquí quen goberna son vostedes, non gobernamos nós. Vos presentan un borrador e nós facemos propostas. Ata o día de hoxe, ano e medio despois, seguimos esperando ese borrador. Sabemos todo o que pasou e sentímolo moitísimo, e xa o dixemos. Pero agora levan 6 meses cunha concelleira de Facenda que tampouco nos presentou un borrador. Entón, que pasa aquí? Se estas facturas non se pagaron en novembro e en decembro, foi tamén porque non se justificaron algunhas das facturas. Eu sigo dicindo o do reloxo de area de 200 euros. E vostedes justifican que un reloxo de area costa 200 euros. Eu digo que non. É que vostedes presentamos calquera factura, asínana e pa diante. E o Concello de Ortigueira tampouco se pode permitir que, porque sexa unha institución pública, pague 200 euros por un reloxo de area. Porque moitas veces funcionamos como cartos públicos, non doen, si que doen. Díganlle a todos os nosos veciños e veciñas se lles parece normal pagar 200 euros por un reloxo de area. Iso non llo contan. Ou que veñan agora tamén con facturas da SGAE que nin sequera habría que pagar. Pois xa, non habría que pagar porque pasou o prazo do pagamento e vostedes ao incluílas xa teñen dereito outra vez a solicitalas. Ese é o problema. Pero claro, vostedes fan e despois, claro, a oposición temos que fiscalizar e non podemos deixar que vostedes fagan o que lles dé a gana nin todo o que queiran. Eu sinto moito, pero están en minoría, non en maioría. O día que están en maioría, pois xa farán todo o que queiran. Pero mentre están en minoría, o que debían de facer é falar coas portavoces e chegar a acordos. Porque o que o interese de todos nós, dos 13 que estamos aquí, é o ben de Ortigueira. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, a min gústame que por fin admitan que nunca votamos en contra de pagar aos provedores. O acaba de facer o señor Ponce. En novembro deixámoslo sobre a mesa e lles pedimos que nos reuniran ao día seguinte para explicarnos algúns gastos que non sabíamos moi ben a que se referían ou o que eran ou co que non entendíamos moi ben. Nunca nos chamaron. E despois nos convocan un pleno un día pola tarde, a última hora, sin avisar, para o día seguinte pola mañá ás 9 da mañá, con unha urxencia que non era tal porque ese pleno se podería ter convocado en tempo e forma, sin problema, e poderíamos haber revisado os asuntos sin ningún problema, pero vostedes, que queren facer as cousas a súa maneira, despois o único que lles interesa é botarnos a culpa aos demais. Se os provedores non cobran é porque vostedes xestionan económicamente este Concello francamente mal. E iso non o digo eu, o di o informe do Ministerio de Facenda que teño aquí diante. Agora resulta que non teñamos orzamentos en 2 anos é culpa da interventora, porque di vostede que non lle deixou poñer as partidas como vostede quería. Claro, ao mellor vostede pensa que os presupostos se fan como a vostede lle dé a gana, pero non é así. Hai que cumprir certos requisitos que, polo que se ve, vostede non está disposto a cumprir e por eso non temos orzamentos, non? Pois sí que é vostede un bon exemplo como concelleiro e como administrador público. Me gustaría volver a recordar o exemplo que puxen outro día para que a xente vexa que tipo de xestión económica e de pagamentos fan vostedes cos provedores, o exemplo da subvención de deportes do que falei xa outro día, na que a Consellería nos dá 40.000 euros para unha serie de actividades que vostedes justifican cando piden a subvención, pero que, sin embargo, despois fan esas actividades, pero non as pagan porque pagan outras cousas que non veñen incluídas nesa subvención. Eso non é mentira, eso é así. Teño aquí os datos, os papeles, eu os enseño cando queira. Eu non minto. Señor Ponce, a mellor vostede está acostumbrado a mentir. Señor Ponce, por favor. Teño aquí os datos. Non está no uso da palabra. Non teño ningún problema en sacalos. Teño os datos do convenio, se quere yo leo. Eu se quere lle leo o convenio tal cual, o que firmaron vostedes coa Consellería e despois lle leo o que justificaron. E verá que nin están as actividades do Señor Ponce, primeira chamada a orde. Nin están as actividades que falamos outro día.
Entón, bueno, vostede insista, se quere, cando acabemos o pleno, non teño ningún problema en darlle a documentación. Eu teño a sensación de que vostedes nin miran, nin revisan, nin ven nada do que fan aquí, ou pensan que os demais non o facemos, que tamén pode ser. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Bueno, eu creo que non fai falta expulsar a nadie, señor alcalde, porque facemos falta a todos e todos temos que saber comportarnos, non? E digo saber comportarnos, e isto vai dirixido a Jaime, con todo o aprecio que lle teño, que ben o sabe, e solamente lle quero dicir unha cousa, que o pleno lle otorga o uso da palabra é o último en intervir, e por ser o último en intervir, e os demás xa que intervimos antes, e xa temos todo máis ou menos dito, pois tamén ten que facer un pequeno análisis e balance das intervencións dos outros compañeros de corporación, analizalas e ver se é conveniente, despois de todas as intervencións, despois do que se dixo, despois de que non se lle faltou a nadie, de que o punto pois ten todo, e digo claramente, a nivel político e como alcalde que fun, o punto ten toda a posibilidade de sair adiante, pois eu creo que non é intelixente pola súa parte, a nivel político, quero decir, meter o dedo no ollo e meter o dedo na llaga dos demás membros da corporación. Se no seu momento expedientes extrajudiciais de crédito, gordos, grandes, se deixaron sobre a mesa, é porque os compañeros da corporación, os que están en outros partidos políticos, non están tomando as decisións de goberno porque non gobernan. Entonces, quen goberna, pois sois vos. Entonces, nosotros non podemos decir que todo o que se fai está ben feito e que estamos de acordo con todo, non? A oposición ten o deber, non é unha función, é o deber de fiscalizar as accións de goberno. E se nun momento determinado se ve que hai unha desviación no que nós consideramos que debe ser normal, pois debemos de decilo. E se queda un expediente sobre a mesa, pois ese expediente que queda sobre a mesa hai que tratalo, hai que debatilo para poder sacalo adiante canto antes, porque quen sufre esta situación pois son os proveedores, non? Son os proveedores que son os que non cobran. E sí que é verdad que o ben o sei, tal como digo o señor interventor, que se non se pagan as facturas a tempo, o período medio de pago vai correndo e pasa de 23 días, como había antes, pois a 200 días. Pero iso non é culpa da oposición por non aprobar, porque non lle van a aprobar todo o que ustedes traigan aquí. Bueno, facemos o que sea, que no pleno vais a aprobar e non te preocupes. E se non se aproba, mira, non che pagamos porque non se aprobou no pleno. Pero é correcto o que se fixo. Ese é o que hai que entender. Pagamos un proveedor de combustible de fora e non pagamos un proveedor de, por exemplo, e non lle pagamos un proveedor de combustible de Ortigueira. O gasto que se fai, que é gasto de libre decisión do alcalde ou das delegacións que teñan dos compañeros que ten as distintas concellerías e que lles atribuiu a confianza por delegación, fixarono ben, ou temos que dicir, mira, que non podes gastar isto en este tema que me traes aquí porque non pode ser, porque hai outros gastos prioritarios. Entón, ese expediente non pode salir adiante, queda sobre a mesa. Pero queda sobre a mesa o día do pleno. Pero por que non se intenta falar co resto de compañeros de corporación, co oposición, para que a seguinte semana poida haber outro pleno e sacar ese expediente adiante e pagarlle aos proveedores, por exemplo? Ou por que non se mira de toda a relación ese lote que se trae, aquelas facturas que crean conflito, que as hai, se poñen a un lado, e as que non teñen conflito, por que non se traen un pleno extraordinario, e se aproban as que non teñen conflito? Eso non se está facendo, Jaime. Non se aproban este pleno, pois vamos a pasar un mes ou 2 meses a ver se no seguinte pleno se aproba. Ou deixámoslo para o mes de marzo, abril do ano que ven, que aí no pleno o primeiro pleno do ano malo será que non se aprobe. Eso non hai por que facelo. Nosotros, se non se aproban este pleno, este mismo punto que traemos agora,
podemos tratalo e dentro de dúas semanas, xa non digo unha semana, que a mellor tamén se podría traer por urxencia, pero dentro de dúas poderíase traer outra vez, porque non se fai. Porque é máis fácil dicir é culpa da oposición. Non é culpa da oposición todo. E despois, para rematar, eu que che digo, isto xa é unha apreciación personal. Non metas o dedo na llaga por ser o último en intervir. Porque eu considero que non é elegante. E ti eres unha persona elegante, unha persona correcta, é unha persona educada. E iso non nos axuda a nadie. Porque se este punto xa vai salir adiante, para que seguir? Non? Entendo. Eu non sei, digo xo de corazón. Nada máis, señor Canto. Moitas gracias, señor Muras. Señor Rego. Eu, como concelleira de Facenda, quería facer unhas apreciacións. A primeira é que diferencia hai entre aprobalas fai 15 días e non aprobalas en diciembre, por exemplo, sendo as mesmas facturas. Eso para empezar. Despois, dixo o señor Muras que non toda a culpa a toda a oposición, pero en parte sí que é certo. Porque o de separar unhas e que vayan unhas as conflictivas e as outras, vostede que estuvo 8 anos gobernando sabe que non se pode facer. É dicir, preséntanse por orden de entrada e van a ir. Sí. Igual que tamén dixemos no anterior pleno que dábamoslle moito máis traballos aos técnicos, non aos concelleiros, porque os concelleiros estamos para aquí sin ter, porque o dixo vostede, señor Xal, por iso me refiro a usted, que dixo vostede que era moito traballo para nosotros. Non, é traballo pos técnicos, que son os que están a traballar. E como ben dixeron nos informes da APLO e todo iso, sabe tamén o señor Muras, o Concello de Ortigueira ten pouco personal administrativo e iso é a realidade deste Concello. Se tantos participan e tanto se queren involucrar vostedes no Concello, e agora é un modo crítica, co voto da abstención non se implican ustedes, tamén lle lo digo. Os votos da abstención non se implican nas cousas do Concello, porque iso é o voto barato. Sí. Cando dixo vostede que era que o señor concelleiro non quería, que a señora interventora quería meter gastos que non, esa mesma interventora no presuposto do ano 2024 fixo uns ingresos ficticios de 600.000 euros nun parque eólico. Vostede que ten tanta información podería buscar nun parque eólico que nin siquiera se instalou. Non yo digo porque esteña vostede no goberno, digo porque lle estaba botando a culpa de que a interventora era a culpable. Esa mesma interventora fixo uns ingresos ficticios que o sabe o señor Muras como a min. Sí. De todas formas, volvo a repetir, cal é a diferencia? O reloj de area, señor Marco Xal, non vale reloj de area e buscalo en Amazon. Como fixo vostede seguramente, ten que levar unha temperatura e ten que ter unhas características determinadas para que esteñan na sauna e na piscina. De todas formas, que vosotros estades, e creo que calquera funcionario está a disposición vosa, porque para outras cousas sí que os chamades, non teñen problema ningún en comentarvos calquera situación, calquera dúbida que teñades. Estou esperando, que agora vamos levar o punto da ordenanza número 15, que tamén iban falar co tesorero. E, señora Franco, se non temos máis acordos é porque vostedes queren impoñer sempre a súa decisión. Sí, señora Franco. Sí, e vámoslo ver na ordenanza número 15. E non teño máis nada que decir. Dígame cal é a diferencia entre aprobalas en maio e desde a Concellería de Facenda. O que se intentou é cumplir o período medio de pago que seguramente co traballo que están facendo os servicios económicos se vai cumplir no próximo mes de junio. E sí que se vai facer un presuposto, un borrador que non vai ser aprobado, tamén xo advirto. Moitas gracias, señor Arrego. Para rematar un pouco con todo isto. Pero que se non vamos a estar con este punto 20 días. Claro, veña, exacto. un minuto cada un. Sí, é que a señora Rego dixo que non ia facer intervención e falou. Entón, para alusións tamén podemos falar os demais. Bueno, aquí a señora a señora Rego fala do voto este inútil da abstención. Quero recordarlle, estive mirando as actas dos plenos cando se redactaban as actas. O PP, a señora Rego, votou a abstención en todos os recoñecementos extrajudiciais. E ven vostede aquí a falar
de que os votos de abstención son pouca implicación. Pois, que quere que diga? Que estivo aquí 8 anos sin implicarse na xestión do Concello, porque en toda votou a abstención. E despois, é, polo menos, a terceira vez que vostede fai suposicións sobre a miña persoa. E non lle consinto. Porque unha vez tamén fixen unha suposición e púxose de uñas. Sí, non se ría, púxose de uñas e tiven que pedir perdón. E vostede, no anterior pleno, son as dúas que me acordo, pero houve máis. No anterior pleno, dixo vostede, non sabe ni onde están as oficinas de servizos sociales. E hoxe dixo que eu busquei o reloxo da area en Amazon. Entón, eu sí que lle vou pedir que pida perdón aquí por estas suposicións, porque ademais son falsas e, como dixen ao principio deste pleno, a política non é un campo de batalla de insultos, como converteron estando na oposición e como siguen facendo hoxe estando no goberno. Deberían de pedir perdón e controlar as súas palabras. Non estamos na barra dun bar, estamos nun consistorio municipal representando a todos e a todas as nosas veciñas. Por lo tanto, un pouco de respeto e de saber estar. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marco Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, voulle explicar a señora Rego a diferencia entre aprobalas en decembre e aprobalas agora en maio. A diferencia é convocar os plenos en tempo e forma. En decembro convocáronos, volvo a repetir, un día pola tarde, para o día seguinte pola mañá ás 9 da mañá, xa me explicará vostede o tempo que temos para revisar a documentación, e esta vez o pleno se convocou en tempo e forma, como se ten que convocar, por certo. Fala vostede do presuposto do 2024. Hasta onde eu sei, non houve presuposto no 2024 ou mo perdín. Non sei, a mellor se trouxe aquí, non sei, pero hasta onde eu sei, no 2024 estaba prorrogado. Non me interrumpa, por favor, porque ahora me toca a min. O alcalde solo me deu un minuto. Ben, eu marchei no 2007, tampouco sei que teño que ver no 2014. Fala vostede de cousas que para mí non teñen nada que ver. Despois, fala vostede de que eu quero impoñer. Somos un partido con 2 concelleiros. Non sei que capacidade temos nosotros de impoñer. O que sí que pedimos é poder negociar. E despois, efectivamente, no seguinte punto, vamos a ver como é a súa capacidade de negociación. Despois, se prexuzga que o presuposto non vai a ser aprobado. Ten vostede moi pouca confianza e moita fe no seu propio traballo, entendo, non? Ou quen non o vai aprobar vostedes? Nada máis. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Moras. Eu moi rápido, porque fun o que provoquei esta situación, pero eu creo que... Sí, pido disculpas por provocar esta situación, pero eu creo que nos vai valer a todos de moito, porque este punto xa puido estar aprobado hai 10 minutos, se non... Pero, bueno, eu creo que nos vai valer de moito, e o que me queira entenderme me pode entender, algún seguro que me entende. Uns puntos rápido. De diciembre a maio van 5 meses. Non hai que esperar tanto a traer un expediente extrajudicial que nos aprobou, a negocialo e falalo, porque de diciembre a maio pois van 5 meses, ainda que hai que cerrar o exercicio e todo eso, pero, bueno, o mellor en marzo pois xa se podería traer, non? Posiblemente. Despois, o documento de presuposto, Isabel, señor Rego, é un documento que fai o goberno. É un documento teórico, unha previsión de os ingresos que vai ter o Concello e os gastos ao cales se vai ter que enfrentar. A partida de presuposto de ingresos e a partida de presuposto de gastos, como sabe, son iguais. Pero ese documento prepara o goberno. Despois, quen informa sobre ese presuposto é o interventor, a interventora municipal, son os que informan se ese presuposto é viable ou non, ou que sea, pode ser informe positivo, negativo, ou que tal. É que non aprobe o pleno, pero quen fai ese documento é o goberno. Esas partidas que di vostede ficticias, tal, non sei que, para min, pois poido dicir que non consideraba, nin considero que sean ficticias. Despois é o pleno o que decide, non é que vostede non xo creo. Eu non creo que vayas a ingresar en camisetas do festival 9.000 euros. E eu digo, sí, porque eu na miña cabeza pois poido ter como vou facer para ingresar 9.000 euros na venta de camisetas do festival. Ou outras cousas que se vos poden pasar pola cabeza, que non ten por que sabelo o resto de corporación, porque quen gobernan sodes vostedes. Son vostedes, entón vostedes saben de onde van a sacar os ingresos, non? Sea de onde sea. Eu non teño que dicir se sí ou se non. Se non estou de acordo, pois votarei en contra. Que estou medianamente de acordo, voto abstención.
vou ler o que dixo a interventora e en función do informe técnico eu darei o meu voto, non? Pero o documento presuposto non é un documento de goberno. Igual que a de goberno, a decisión de que facturas se pagan e que facturas non se pagan. Sei que hai que levar un orden, ese é o que se di teóricamente, pero, bueno, o goberno, o alcalde, e por delegación o concelleiro ou concelleira de Facenda son os que deciden cales son as facturas que se van a pagar e son os que deciden cales son as facturas que van a recoñecemento extrajudicial de crédito. Este recoñecemento extrajudicial, o número 1, o 2, o 7, o 27 ou 34. Podes facer os recoñecementos que queiras, incluso no mismo pleno, porque quen manda a nivel de orden, a nivel de dar órdenes, é o concelleiro de Facenda ou o alcalde se non ten delegado. Pero quen toma esa decisión non é o interventor, nin a interventora. Si quere, sí. Eu podo dicir a miña interventora ou vos neste momento, o vos interventor, que siga el o seu criterio. Non hai problema ningún. Pero na Diputación hai un diputado que dice, ou uns técnicos que consultan co diputado. E no resto de concellos, exactamente igual. Podeslle preguntar a calquer concelleiro de Facenda de calquer sitio se toma as súas decisións, sí ou non. E, bueno, e nada máis. Con isto remato, eu creo que valeu a pena dar esta volta porque se un punto sai adiante, deixo que saia. Nada máis. Moitas gracias, señor Penabaz. Para rematar o tema este, o punto falaba de que se trata de gastos do ano 24 correspondentes a indemnizacións por asistencias aos órganos colexiados deste Concello, gastos de dietas e locomoción do personal do Concello e indemnizacións por asistencia de tribunais de procesos selectivos, que, como ben saben vostedes, o ano pasado tuvemos moitos, porque estuvemos inmersos nun proceso de estabilización. Simplemente era isto, que todo o mundo entendo que cree que cando un fai por vir a un tribunal, ten que cobrar as súas dietas de desplazamientos e demás. E hai algo que tamén, por que veñen aquí? Porque hai xente que non está acreditando a serie de gastos que teñen nun prazo determinado e, polo tanto, as nosas oficinas técnicas non poden acabar cos expedientes. Polo tanto, por eso veñen agora e non viñeron antes. E virá máis, seguramente, cando as persoas vayan justificando os seus gastos e os reclamen cando queiran eles ou estimen eles oportuno tamén, que tamén teñen o seu dereito. Polo tanto, simplemente era esta cuestión, non había outra cuestión máis. Temas de período medio de pago, está claro que se adiamos as facturas hacia adiante, está claro que vamos a aumentar o período medio de pago, pero non pasa nada, porque, como ben dixo a señora Rego, e é certo, seguramente en xuño xa estaremos outra vez no período medio de pago perfectamente. E, señora Franco, xa dixo vostede o ano pasado que íbamos a estar en números rojos, e xa volve vostede, estamos en maio, para junio, e xa volve con números rojos outra vez. Non volvan a poñer colorada as súas periódicos e demais, que isto iba a ser un desastre, tal. No, un superávit de 3,5 millóns de euros. Por lo tanto, eu creo que teria que ser un pouco máis cauta con todo isto. Bueno, votos a favor deste punto, votos en contra, abstencións, prospera o punto. Pasamos logo ao expediente, ao punto número 7, expediente 578/2025, ditame de aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 15. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 23 de maio do ano 25. Cando queira, señor secretario. Moitas gracias, señor alcalde. Damos conta deste ditame, cuxa parte resolutiva é a seguinte. De conformidade cos artigos 22 e 49 da Lei 7 de 1975 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, despois de ver o que antecede, a Alcaldía propón a adopción polo Pleno deste Concello do seguinte acordo.
Primeiro, aprobar inicialmente a modificación da Ordenanza Fiscal número 15 reguladora da taxa por ocupación de terreos de uso público con postos, barracas, casetas de venda e atraccións e industrias de rúa ambulantes e rodaxe cinematográfico, cuxo texto refundido se incorpora como anexo 1 ao cal me remito. Segundo, expoñer ao público o anterior acordo polo plazo de 30 días mediante anuncio publicado no tabuleiro electrónico de anuncios do Concello, así como no boletín oficial da provincia, para os efectos de que os interesados poidan examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. No suposto de non presentarse a reclamacións, o acordo considerarase definitivamente aprobado, debendo cumprirse o trámite da publicación do texto íntegro da ordenanza modificada no boletín oficial da provincia, sen que entre en vigor ata que se leva a cabo a dita publicación. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, tuvemos varias reunións cos portavoces da oposición. Non lle gusta ao señor Pablo Oreijo que o diga, por César. Non, foron dúas, pero bueno. Continúe, señora Rego. Sí, non lle gusta reunirse, non ve? Señor alcalde, non lle gusta tampouco as reunións, non lle gusta nada. É o complicado que é chegar a consensos con estes portavoces. Bueno, pois despois de realizar as reunións e tanto faise unha proposta, hai os informes de Secretaría e de Tesorería. Nunha desas reunións queren que se trate diferente aos artesanos que aos postos de FUTRAC. Creo que foi explicado de sobra na comisión informativa por se había algunha dúda. Este xa puido vir no pleno ordinario do 14 de maio, pero para ter unha nova negociación solicítase o informe de Tesorería para, se é posible, facer esa distinción en eses postos, non? Despois de facer ese informe o tesorero no que nos dice que non, que se está a regularizar o precio por ocupación de vía pública independentemente dos beneficios que poidan ter tanto unha instalación como outra. E aquí estamos neste punto. Entonces, a votación, tedes todos os informes feitos polos técnicos aí e pasaríase a cobrar unha proposta de 76,32 euros por metro cuadrado. Se esta proposta se fixera o 14 de maio e salirá adiante, este ano xa se podería realizar esta ordenanza neste próximo festival. Polo tanto, sométese ao acordo, se posible. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas. En primeiro lugar, quería saber cando foi o pleno ordinario do 14 de maio, porque a mí non me avisou ninguén. No, bueno, non, é que... Extraordinario. Bueno, pois é o que dicimos sempre, non? Que cando nos equivocamos nós, pois a súa actitude é bastante diferente. Pero bueno, volvendo ao tema, non? Que nos ocupa, é que desde o BNG queremos comezar recoñecendo a importancia e a necesidade de adaptar as ordenanzas fiscais á realidade actual, máis aínda coas taxas durante o Festival do Mundo Celta de Ortigueira. Con todo, a proposta que toca debater agora presenta unha serie de cuestións que merecen unha análise máis profunda e unha reflexión para o futuro. En primeiro lugar, tamén me gustaría saber quen elaborou o orzamento do Festival 2025, que teño aquí, e que tamén nos achegaron. Pregunto, porque agora veremos por qué. Esta proposta, ainda que saia adiante, tamén nos gustaría saber se estaría operativa para o xullo de 2025. Entendemos que non, porque cando se preguntou na Comisión Económica díxosenos que non, que é imposible. Vale. Despois, isto levanos a un segundo punto, señor e señores do Goberno Municipal. O Festival do Mundo Celta de Ortigueira, ata onde sei eu, celébrase todos os anos en xullo.
tiveron tempo suficiente para revisar e aprobar esta modificación con antelación. Non lle boten a culpa a oposición. Desde xullo de 2024 a xullo de 2025 van 12 meses e esperan, como sempre, ata o último momento. E aquí volvemos a estar, a finais de maio, sen aprobación definitiva, o que evidencia, unha vez máis, unha clara falta de previsión por parte do equipo Valentín. Pero tranquilos e tranquilas, non é a primeira vez que sucede algo así. Outras ordenanzas, como a de protección de animais, non sabemos onde quedou, a do GES tamén quedou por aí, ou mesmo a regularización das autocaravanas, que, por se non se acordan, en maio de 2024, justamente fai un ano, un 30 de maio de 2024, aprobouse esa moción, e vostedes votaron a favor, creo, se non me equivoco. Se me equivoco, perdóneme. Pero tamén estaban pendentes, nin se volveron a traer os plenos e moito menos as comisións nin as reunións de portavoces, esas que tamén en xullo de 2023 iban regularizar, e ainda estamos esperando por elas. Un continuo, este equipo Valentín. Pois esta forma de gobernar baseada na improvisación e no imos vendo como vai, prexudica tanto a organización como a imaxe do noso Concello. E ainda estando de acordo en que hai que modificar as taxas e a recadación, hai algo máis. E permítame poñer un exemplo práctico para ilustrar o impacto desta modificación. Todo o que vou a dicir coa información que hai nas bases publicadas e na ordenanza que nos presentan. Primeiro, na ordenanza que hai actualmente en vigor, sí que separan por instalacións de postos de venta de calquera clase na vía pública por metro cadrado, por instalación na vía pública de barracas, circos ou calquera outra clase de espectáculos por metro cadrado e por instalacións de carpas e estruturas análogas para actos culturais, de lecer, etc. E incluso tamén traen unha bonificación para aquelas que teñen máis de 1000 metros cadrados. A partir do segundo día da súa instalación traen unha bonificación do 50%. Ben, esa é a ordenanza que hai actualmente. Consideremos agora o que ten vostedes. O caso dun gastrobús que poñen e publicaron e mandaron tamén aos xornais 15 metros cadrados. E dun posto de artesanía con casetas que son de 4,41 metros cadrados e 7,14 metros cadrados, e que van participar no festival, só de xoves a domingo. Xa sei, señor Herrego, porque me vai dicir, pois xa mo dixo, que este ano o festival son 5 días, xa o sei, pero só vou coller estes 4 días, pero son os que máis cartos darían. O gastrobús, 15 metros cadrados. Coa ordenanza vixente, entraría no apartado de instalacións de postos de venta de calquera clase na vía pública por metro cadrado, e día 0,82 euros. Se estou equivocado, corríxame, por favor. Se non son 0,82, serían 0,30. 0,32. Bueno, perfecto. Pois entón, pagaría 12,3 euros o día, ou 49,2 euros por toda a duración do festival. O gastrobús. Coa proposta actual, pasaría a pagar 1.017,60 euros. 12,72 euros metro cadrado día en días intermedios, que serían xoves e domingo, e 21,20 euros metro cadrado día nos días de maior afluencia, que puxeron vendres e sábado. Agora imos ver isto, un gastrobús, e dixeron que 12, serían 12.000 euros. De xoves a domingo, recorden. Agora imos ver o posto de artesanía, pero só o modelo de 4,41 metros cadrados. Coa ordenanza vixente, se non me equivoco, entraría no de instalacións de carpas ou estruturas análogas para actos culturais, de lecer, etc. 0,30 euros metro cadrado por día, non? 0,82? Sí. Vale, pois 0,82. Teria que recalcular aquí os prezos. Eu tiña posto que serían 1,32 e 5,30, pero bueno, serían, non sei, 15, 18 euros. Que quedan 18 euros? Para todo o festival, os postos de artesanía. Parece-nos correcto porque, ao final, os artesáns son o corazón do festival. Son os que lle dan vida, pois os días, os mediodías, pois a partir das 2 ata que comezan os concertos, e esta medida parece-nos correctísima. Que paguen, canto menos, mellor, pero que paguen algo tamén. Pero coa proposta actual que recollen vostedes aquí, pasaría a pagar 298,48 euros. 12,72 os xoves e o domingo, e 21,20 o vendres e o sábado. Ben, 40 casetas poñían. Só collo? Sí. Hai unha noticia
que pon que hai 40 casetas estipuladas. Se non son 40, son 50, pero mo pon. Pero bueno, serían 298, redondeamos a 300, serían outra vez 12.000 euros. Agora volvemos ao orzamento Festival 2025. A súa estimación é taxas de bares 25.000 euros. Iso supoño que son os bares que están na Alameda, os que van ter que pagar 25.000 euros. Perfecto. Despois poño aquí taxas artesáns 1.200 e taxas gastrobuses 500. Hai un descontrol aquí absoluto. Eu non sei como fixeron este presuposto, pero vendo os documentos que tiñamos xa antes do contrato de limpeza e todo o demais, como calculan as horas, os prezos e demais, medo me dá como fan vostedes os presupostos, e medo me dá o presuposto que nos van presentar ou ben este ano ou o ano que ven. Con todo, nós dicimos que sí, que é importante facer unha nova ordenanza porque é necesario recadar cartos para poder celebrar o festival. Aquí, ademais, recollen que os ingresos do festival van a ser 631.700 euros. E imos ter uns gastos de 564.084, bueno, 564.084,52 euros. A mí gustaríame que un día fixeran un pleno ou que trouxesen ao pleno e nos explicasen realmente o do Festival de Ortigueira e como fan vostedes as contas para chegar a estes números. E, para que non digan que o BNG ou os portavoces non podemos dialogar ou non podemos chegar a acordos, só hai que ver a súa atitude moitas veces, señora Rego. Pero nós, en cada punto que levamos nos plenos, sempre traemos propostas, sempre. Despois, que as escoiten, que as queiran aceptar e que as implementen, é cousa súa. Pois son vostedes os que gobernan. Poden facerlle caso á oposición ou non. Pero nós estamos aquí para axudar, porque xa dixemos unha e mil veces de que o noso interese é Ortigueira e a súa veciñanza. Temos aquí o da revisión das tarifas por metro cadrado, recuperar a diferenciación por tipo de actividade, de feito na ordenanza actual hai, non sabemos por qué nesta actual non, que se inclúan tamén as bonificacións específicas, estudar a viabilidade de introducir descontos para as diferentes actividades culturais locais e artesanais tamén no festival, o escalonamento progresivo e tamén é fundamental o diálogo co sector. Traballar en mesas de consenso coas asociacións de comerciantes e culturais para saber a súa opinión e consensuar medidas que lles afecten de maneira directa. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marco Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Permítame unha pequena corrección, porque antes, dixo unha cousa moi gruesa e gustaríame correxila, porque o superávit do Concello ano pasado non foron 3 millóns e pico, foron algo máis de 150.000 euros, se non recordo mal. Entón, como as cifras creo que se lle escapan, pois para que quede claro. Neste tema, nós levamos pedindo unha modificación desta ordenanza durante 6 anos. É un pouco curiosa, por decirlo de alguna maneira, a forma que teñen vostedes de chegar a acordos. Di vostede que nos reunimos varias veces, non é verdade. Nos reuniu unha vez. Nesa vez nos plantexaron esta proposta que traen hoxe aquí e nós dixemos que había certas cousas que nos parecía que había que cambiar. Vostedes, en lugar de chamarnos a unha segunda reunión, o que fixeron foi non chamarnos máis e traer a proposta súa, exactamente, tal e como la presentaron naquela primeira e única reunión. Entón, se vostedes non están dispostos a cambiar absolutamente nada do que presentan, para que nos chaman? Quen é aquí a que quere impoñer as cousas? Nós, desde logo, non. Vamos a volver a explicarlles a nosa postura con respecto a este tema, porque creo que nesa reunión, penso que non lles quedou moi clara, vamos a explicarla aquí no pleno. Nos presenta unha modificación para aumentar as tasas por ocupación de dominio público municipal durante o festival para os postos de hostalería e de artesanía. En primeiro lugar, non nos parece correcto igualar a feira de artesanía cos postos de comida e coas barras de bebida na esplanada dos concertos. E, en segundo lugar, creemos que os postos de comida e bebida deben pagar unhas tasas superiores ao que vostedes propoñen.
Según a proposta que traen, calquera que ocupe un espacio na zona da Alameda pagará 76,32 euros por metro cadrado. Da igual que sexa unha furgoneta de comida, unha barra onde se venden cañas e calimochos ou unha caseta onde se colocan os artesáns. E según a nosa opinión, non se debe facer así. Cos postos de comida e de bebida, o Concello debe recaudar bastante máis, xa que son os máis beneficiados polo festival. Instálanse nun festival no que, según os seus propios cálculos, veñen máis de 100.000 persoas todos os anos. E todas, por suposto, teñen o costume de beber e de comer todos os días. Todos vemos como están as barras e as furgonetas de comida durante o festival, cheas de xente e con colas de espera para poder comer e beber. Con estas tasas, unha furgoneta de comida, os cálculos que fixemos nós, foron de entre 450 ou 600 euros por todo o festival e unha barra de 40 metros cuadrados, por exemplo, pagaría pouco máis de 3.000 euros. Recordemos que o festival nos supón aos veciños de Ortigueira cerca de 300.000 euros cada ano, a metade do custo total, e non pode ser que o maior beneficio o leven maioritariamente xente de fora de Ortigueira que nin viven aquí nin pagan impostos aquí. O tema da feira de artesanía, para nós, hai que tratalo de forma totalmente distinta ao tema da hostelería. En primeiro lugar, porque é unha tradición do festival ter unha feira de artesanía variopinta, con produtos feitos a man, orixinais, con acreditación de artesáns e que en moitos casos vemos como fan os propios produtos nas propias casetas. Para nós non ten nada que ver tirar cañas con facer instrumentos musicais, por exemplo. E se non ten nada que ver, non podemos tratalos igual. Así como antes dicía que a xente come e bebe varias veces no día, non ten a necesidade nin de mercar pulseras, nin gaitas, nin libretas de coiro, por exemplo. E de todo isto é do que debemos falar entre todos e chegar a un acordo conxunto. Isto é o que lle intentábamos trasladar naquela reunión, única reunión que fixemos, que vostede non quiso escoitar. Está claro que esta ordenanza, xa o dixo vostede, xa o confirmou, non se vai a poder aplicar ao festival deste ano, polo que temos tempo de volver a reunirnos e valorar todas as posibilidades. Que justifiquen a falta de negociación desta ordenanza co informe de tesorería significa que ou ben non o leron, que xa estou empezando a pensar que non leen os informes nin a documentación que traen, ou ben pensan que nós non o lemos. O informe de tesorería o que di é que hai que justificar a diferente intensidade do uso para poder facer distintas tasas e que iso non se justifica na memoria económica. O decía antes o concelleiro señor Xal, na mesma ordenanza número 15 hai distintas tasas para distintas actividades. E temos, ademais, outras ordenanzas sobre ocupación de dominio público local con outro tipo de tasas como as de empresas de servizos ou as tasas por ocupación das zonas deportivas, por exemplo. E máis, hai ocupación de dominio público durante o festival que non ven aquí recollida e que, polo tanto, non se cobra. Por exemplo, a tenda onde se vende o merchandising, que non paga tasas. Ben, isto o que significa é que hai moitas formas de enfocar esta ordenanza para que sexa máis beneficiosa para o Concello e para o propio festival. Hai moitas solucións e o que temos que tratar é de velas todas, de falalas e de acordalas. E, ademais, como decía antes, temos tempo ata o vindeiro festival. Por iso, a non ser que coa proposta de poder falalo máis adiante e decidan retirala para seguir reuníndonos, o noso voto vai a ser en contra, ou a non ser que a deixemos sobre a mesa. Non porque estemos en contra de modificar a ordenanza, por suposto, porque xa dixemos antes que levamos 6 anos pedindo esta modificación, todo o contrario, senón porque creemos que, xa que se decidiron a facelo, e iso nós, personalmente, sí que llo agradecemos, vamos a intentar facelo ben. E no caso de que, como decía, decidan vostedes non retirala, pois a verdade é que está nas mans dos 3 partidos da oposición rexeitar esta proposta e elaborar outra coa aportación de todos. O PSOE estivo organizando o festival durante 8 anos, estou segura de que terá moitas cousas que aportar pola experiencia do traballo feito, estou convencida de que o Bloque Nacionalista Galego, o seu portavoz tamén, terá moita experiencia neste tipo de modificacións e tamén terá moitas cousas que aportar e nós tamén. Estou convencida de que os 13 que estamos aquí, incluo a portavoz, queremos o mellor festival e o mellor para o Concello. E penso que o mellor neste caso, xa que non temos esa presa de aprobala porque para este festival xa non vai entrar, penso que o mellor neste caso é retirar esa proposta
ou no caso de que se empeñen en mantela, pois rexeitala e empezar a traballar nunha nova coa que pois todos estemos de acordo. Penso que todos os partidos estamos de acordo en que hai que modificar esa ordenanza, temos tempo, fago esa proposta de deixala sobre a mesa e traballar sobre ela un pouco máis un pouco máis en conxunto e todos aportando o que pensemos conveniente. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penado Mura. Moitas gracias. Bueno, no noso mandato considerábamos que as tasas que estaban ben e como goberno decidimos deixar as tasas como estaban. Agora ven outra proposta. Esta proposta eu en parte vexo desproporcionada totalmente. Corremos o risco de que non se nos presente nadie e se non se presenta nadie, pois teremos un problema añadido. Entonces, bueno, eu creo que hai que valorar pois ben o que facemos tanto en artesanía, que as persoas que veñen que cos seus postos de artesanía hai algún que non vende nada, absolutamente nada, e fanos un favor moi grande con vir e con encher o recinto cos seus produtos e crear o ambiente que crean. Eu creo que se os castigamos así, pois podemos poñer ao festival unha fama bastante mala. E a min eso non me gustaría. E por outro lado están as barras de hostelería, que sí é verdad que teñen que aportar máis, teñen que colaborar máis, e non van a colaborar se non é a través dunha ordenanza, hai que facelo ben, pero ao mellor por 40 metros cuadrados, como dixo o señor Franco, 40 metros cuadrados pagar 3.000 euros, eu non sei se eso lles vai interesar ou non lles vai interesar. Hai anos que traballan moi ben, outros traballan máis mal, hai barras que, como os coñecemos todos, que si funcionan poden pagar eso e outras non. Entonces eu creo que isto que hai que tratalo con moito máis cuidado e razonar. Temos que razonar porque, a ver, o que ven aquí non ven a traernos a nosotros o diñeiro ten que salir do festival. Eu creo que temos que razonar de ver a ver que negocios veñen ao festival que poden pagar esas tasas e cales non. Non sei como hai que articular legalmente, como hai que facer e como ten que ser esa ordenanza. Eso os técnicos nos dirán como se pode facer. Eu sei que dá traballo, pero hai que mirar de encontrar unha fórmula para eso. E non queimar a xente que nos ven ao festival, porque os que veñen a facer o seu diñeiro, pero a nosotros tamén nos interesa, como dixen antes, que creen ese ambiente que tamén necesitamos. Despois unha cousa que lle quería comentar a señora Rego, eu, igual que lle dixen antes ao señor Ponce, non se pode facer oposición á oposición. Eu creo que o seu obxectivo aquí que ten que ser, e é o de todos, sacar esta ordenanza adiante e aprobala, cando sea para aprobala, porque é beneficio do Concello, e despois os presupostos non se pode dicir que xa veredes como vais a votar en contra. É ao revés. Teño que darvos argumentos, darvos datos, darvos motivos para que me votedes a favor, porque a todos nos interesa que o presuposto saia a favor. Pero sempre nun ambiente, nunhas palabras en positivo. Se xa de entrada decimos, veredes como vades a votar en contra, vanche votar en contra. Pero vou vos dar razóns suficientes para que me votedes a favor, porque vai ser algo bon para todos, negociar. Que é o objetivo? O objetivo de goberno ten que ser negociar. Se a oposición está, que desta vez, esta corporación, eu creo que todos estamos por negociar e por sacar a ordenanza adiante ou o presuposto adiante. Bueno, eu non sei se se vai deixar sobre a mesa. Se se deixa sobre a mesa, pois, bueno, señor alcalde, agora ten vostede a palabra para dicir si vamos a deixar este punto sobre a mesa ou seguimos. Rematou? Sí. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra o señor Jaime Ponce. Penso que hai varios malos entendidos con esta ordenanza. Por min tamén o deixaba para máis adiante, explicarlo mellor, porque, polo que escoito, explicamos bastante mal. Moitas gracias, señor Ponce. Señora concelleira de Facenda. Bueno, eu
de tesorería, precisamente porque non se pode justificar os ingresos que poden generar esas actividades. Por iso non se pode facer un trato aquí un trato discriminatorio. Aquí o que se está regulando é a ocupación. E eu creo que se lo lle dixo a todos na comisión informativa. Esta ordenanza é para ocupar a ocupación, nada máis. É dicir, esta ordenanza, haberá que buscar outro mecanismo para outros, pero esta ordenanza mesma é para iso, non estamos falando. E xa que están dicindo dos food truck e dos artesanos, como sabemos o que ganan os artesanos e o que ganan os food truck? Saben ustedes, porque ainda pedíndolle esa documentación que non nos van a dar os ingresos generados, porque non nos los van a decir, porque pasa o mesmo co das camisetas, a non ser que vai a todo milimetrado, podenche facer unha estimación das que paguen ali nese momento. Os food truck tamén teñen un gasto, é dicir, toda a materia prima que eles compren teñen que gastar neste festival, non queda acumulado como os artesanos para outras feiras que poidan eles facer. Ademais, se quedan sin comida, esta xente vai ás tiendas de aquí, deste concello. Eu creo que, si que era verdad, que antes estaba moi baixa, e eu creo que esta é unha medida para aprobar. De todas formas, volvo a repetir, e falou o interventor, e falou o secretario. O secretario quere dicir nese informe que non se pode saber canto van a ganar. Non se pode saber. É imposible sabelo. E, de todas formas, reunímonos 2 veces, señora Franco, porque a primeira, dígolle, vostedes propuxeron facer que o informe, e además iso foi o que propuxeron vostedes, que desde Tesorería que se fixera un novo informe para haber a posibilidade de dividir os dous servicios. Faise este informe, eu creo que non nos teremos que volver a reunir. O tesorero di que non se pode dividir por os food truck do outro, e eu creo que non fai falta volvernos a reunir. Bueno, pero se quere reunirme con vostede, eu estou aquí todos os días, os 5 días á semana, non teño problema ningún, pero unha vez que me propoñen unha cousa, que se fai esa proposta, que se leva á comisión, que se explica, que máis vostedes quedaron en falar co tesorero, que lles dixen que podían ir en calquera día menos os lunes que traballaba, pois eu creo que non considero eu que non me terei que volver a reunir. Vamos. Moitas gracias, señora Rego. Bueno, como isto, aínda que non prospere, que non o sei o que vai a pasar, pois tal, o Goberno trae esta proposta, que é unha proposta de actualización. A modificación consiste en introducir un réximen diferenciado para a ocupación de terreos compostos, barracas, carretas de venda e atraccións, e etc., durante as datas de celebración do Festival do Mundo Celta, polo que se introduce un novo artigo, que sería o 11, onde se establece a cota tributaria nas actividades desenvolvidas nos días do Festival do Mundo Celta. Consta no expediente os informes tanto de intervención como de secretaría, e o que traemos é unha proposta de actualización. E eu creo, señor Franco, tamén sobre o tema dos os que tiran cañas tamén son artistas a súa maneira, quer dicir, que a mellor non son artesanos, pero artistas sí que son. Por tanto, eu creo que todos no seu son artistas e fan un gran traballo, e dá igual que sean camareros que sean orfebres. Para min, todos fan un traballo e todos son tremendamente, polo menos para min, moi respetables. Por lo tanto, vamos a votar. Votos a favor? Sí, perdón. Señor secretario. Pero se alguén pediu expresamente a retirada. Vale, pedíchedes. Pedixe. Sí, se pide. Vale, votamos a retirada da orde do día do asunto. Votamos retirada. Perdón. Quen o pediu? Pedimos nós na nosa exposición e penso que Os 3 grupos. Vale. Bueno, sí? Fan o favor claro. Expresamente, vale. Vale. Bueno, pero petición formal, por favor. Gracias. Moitas gracias, señor secretario. Por lo tanto, vamos a votar. Sí, a retirada da orde do día. Votos a favor da retirada? Votos en contra? Abstencións? Nada. Non prospera, queda retirada. Pois moi ben, pasamos logo
ao punto número 8, que sería o expediente 468/2025, que é un ditame tamén recoñecemento de compatibilidade á alumna traballadora do Obradoiro Terras do Ortegal 2. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 23 de maio do ano 25. Cando queira. Moitas gracias, señor alcalde. Damos conta da parte resolutiva deste ditame. Logo da proposta da técnico da Administración Xeral, de acordo co artigo 175 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, proponse o Pleno a adopción do seguinte acordo: autorizar a Antía Penín Fernández a compatibilizar a súa relación laboral no Obradoiro de Emprego Terras do Ortegal coa actividade privada con funcións no sector da hostelaría e restauración por conta allea coas condicións que aquí se indican. Segundo, exercicio de calquera actividade compatible non serviría de excuso de deber de asistencia ao lugar do traballo, nin atraso, negligencia ou descoido no desempeño das súas funcións. As correspondentes faltas serán cualificadas e sancionadas conforme as normas que se conteñan no réxime disciplinario aplicable, quedando automáticamente revogada a autorización ou o recoñecemento de compatibilidade se na resolución se cualifica de falta grave ou moi grave. Dará lugar á revogación o exercicio unha actividade privada distinta ou que non se corresponda con exactitud dos termos expresados no apartado primeiro. Esta autorización decaerá automáticamente coa aprobación da relación de postos de traballo. Inscribir o acordo do Pleno polo que se recoñece esta compatibilidade no registro personal, notifíquese este acordo ás persoas interesadas coa indicación dos recursos procedentes. A Comisión Informativa, por unanimidade, acordou ditaminar favorablemente a citada proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señor Arrego. Non teño nada que dicir. Ten a palabra o señor Marco Xal. Nada que engadir. Moitas gracias, señor Marco Xal. Ten a palabra a señora Franco. Nada que engadir. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Juan Penabaz. É un dereito dos traballadores, o noso voto é a favor. Moitas gracias. Señor Jaime Ponce, ten a palabra. Nada que engadir. Por lo tanto, pasamos logo á votación. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos logo ao seguinte punto, que é o punto número 9, que tamén é un expediente, o 771/2025, recoñecemento da compatibilidade e funcionaria interina, do Obradoiro de Emprego. O mesmo que no punto anterior, isto non... Sí, damos conta. Sí, damos conta. Ten a palabra o señor secretario. Moitas gracias. Dase conta do ditame da Comisión de Facenda e Patrimonio Persoal, cuxa parte resolutiva é a seguinte: proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo: autorizar a compatibilidade para o desempeño dun segundo posto de traballo no sector público a María Alejandra López Covelo, funcionaria interina no Concello de Ortigueira, no Obradoiro de Emprego Terras do Ortegal, cun segundo posto de traballo no Concello das Pontes como docente coas seguintes condicións. A interesada ten estrictamente prohibido a súa información sensible a que ten acceso, non modificar a xornada de traballo nin horario, sen que coñece o Concello de Ortigueira, non superar os límites da remuneración de 1.640,58 euros no Concello das Pontes, inscribir o acordo no registro de persoal. Terceiro, notificar este acordo á persoa interesada, co indicación dos recursos procedentes. A Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio Persoal, por unanimidade dos seus membros, acordou ditaminar favorablemente a citada proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señor Arrego. Nada que decir. Moitas gracias, señor Arrego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Nada que engadir. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Nada que engadir. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Igual que é un dereito do traballador e o noso voto é a favor. Moitas gracias, señor Jaime Ponce. Ten a palabra. Nada que engadir. Moitas gracias. Pois pasamos logo á votación. Votos a favor? Unanimidade. Prospera logo o punto. Pasamos ao punto número 10, mocións de urxencia. Preguntamos se algún membro da corporación desexa someter a consideración do Pleno algunha moción ou algunha cuestión. Non?
Pois pasamos ao punto número 11, que sería resolucións ditadas pola Alcaldía dende a última sesión ordinaria. Os concelleiros e concelleiras teñen acceso ás resolucións ditadas pola Alcaldía a través do libro de decretos, ademais da relación que se redacta para o pleno que está incorporado no expediente. Punto número 12, acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local por delegación dende a última sesión. Consta no expediente do pleno a diferencia na que se fai comunicar os acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local dende a última sesión. E pasamos logo a contestar as preguntas que quedaron do último pleno en rogos e preguntas. En primeiro lugar, vamos a contestar as preguntas realizadas na sesión ordinaria anterior que non foron contestadas no seu momento. Pregunta realizada polo señor Xalo Orizales. A tempada estival está a caer e tamén se aprobou unha moción para a redacción da ordenanza para regular as autocaravanas polos problemas que hai no Brán. Iniciouse a redacción da ordenanza, están nos departamentos implicados, é unha ordenanza, como xa se debateu aquí, bastante complicada, porque donde temos as tensións, e así o dice a Policía Local e tal, pois non son competencia nosa, son de Portos de Galicia e de outras administracións, por lo tanto a ordenanza é un pouco complexa, pero bueno, están traballando en eso e eu espero que en breve tempo pois teñamos xa un documento para poder traer aquí. Avanzouse no tema dos colectores marróns que tiña que estar operativo a finais do 24. Sí, está concedida unha subvención para a compra dos colectores e tamén concedida outra subvención para un vehículo eléctrico que, como ben sabe vostede, ten que ser especial para recoller este tipo de colectores. Por lo tanto, ambas están xa concedidas e están xa en tramitación. Vanse anclar os contedores polos temporais? Sí, estamos traballando en todos eles e eu creo que en breve período de tempo pois estaremos en disposición de decir que a maior parte deles están xa anclados. Seguidamente damos resposta nas preguntas presentadas polo señor Xalo Orizales por escrito o 29 de maio deste mismo ano. Recentemente, a plataforma Comida Digna Xa publicou un comunicado no que se informa sobre unha reunión co señor alcalde onde se mencionaba que estaba á espera de tres informes segundo o comunicado destes, un destes informes elaborado por tres deputados, dous do PP e un do BNG, con ausencia do PSOE, terá carácter vinculante para o consorcio, obrigando a aplicación das medidas que recolla. Dado que a situación con respecto á comida que se serve na residencia Dolores Díaz Dávila é un tema de relevancia e de interese no noso concello, como se demostrou na concentración celebrada o pasado 23 de febreiro, temos as seguintes preguntas. Primeira pregunta: pode o señor alcalde confirmar cal será o alcance e o carácter vinculante deste informe? Eu non pertenezco ao Parlamento de Galicia e non sei cando van a emitir nin nada parecido. Eu o que podo, que me preguntan a seguinte, é o meu grupo que sí que veu e fixeron a inspección. O Parlamento que mandou foi unha delegación, viñeron dous membros do PP e un do BNG, o PSOE pois non acudiu e a partir de aí é o que eu lle poido dicir. Os informes son vinculantes, como non pode ser de outra maneira, porque estamos falando do Parlamento de Galicia e eu non sei cando ou non van a emitir estes informes, que me imagino eu que cando un fai unha visita destas características, como vostede ben di na relación da pregunta, pois claro, era moi importante, verdad, que esta xente que sí que acudeu á residencia, pois agora emita informes en un ou en outro sentido, ou como viron eles estas cuestións. Eu ao meu grupo sí o pedirei e os demais pois tamén terán que facer o mesmo. No ano 2019, o señor Calvín comprometeuse públicamente á reapertura do Museo Ortegalia cunha reformulación que o convertiría nunha infraestructura clave para a difusión do noso patrimonio histórico e cultural, ademais de integrarse como sede do Festival de Ortigueira. Con todo, a día de hoxe, o Museo Ortegalia continúa pechado e sin ningún avance visível que responda a aquel compromiso. Dende o BNG, queremos que proxectamos
son fundamentais, non sei que dice, para rehabilitar Ortigueira e poñer en valor os nosos recursos culturais e patrimoniais. Por iso queremos preguntar, primeiro, por que non se levou a cabo a reapertura do Museo Ortegalia tal e como foi anunciado no 19? Segundo, que explicacións ten o Goberno municipal para este atraso? Terceiro, existe unha folla de ruta actualizada para garantir que o Museo Ortegalia volva a ser unha realidade e dinamizadora para Ortigueira? Pois sí, existe unha folla de ruta. Estamos en trámites coa Xunta de Galicia xa desde fai tempo para que o Museo Ortegalia e o edificio que está enfrente pasen a ser de propiedade municipal. Presentamos permutados unha serie de propiedades que temos municipais que actualmente xa están utilizando distintos servicios da comunidade autónoma e en esas permutas entraría este edificio. Tamén teño que dicir que no ano 23 atopámonos con un Museo Ortegalia e as súas oficinas estaban en un estado totalmente de abandono. Eu lles invito a que o vexan. Polo que para volver a poñelo en funcionamento cando pase a titularidade propia do Concello de Ortigueira, pois require unha rehabilitación integral e vai a ser unha rehabilitación, xa lles adianto, que moi costosa. Pregunta número 3 que nos fai o señor Xal. O ano pasado o Servicio de Socorrismo nas praias do noso Concello presentou importantes carencias, como a recepción tardía da embarcación de apoio, falta de material, etc. Isto condicionou a seguridade das persoas usuarias, pero tamén das persoas traballadoras. Coa inminente chegada da tempada estival e o incremento masivo de visitantes, especialmente coincidindo co Festival de Ortigueira, consideramos fundamental que este ano o Servicio de Socorrismo estea plenamente operativo desde o finais de xuño, especialmente na praia de Morouzos. Por iso, solicitamos información sobre, primeiro, xa se iniciaron as xestións e convocatoria das prazas para cubrir os postos de socorrismo? Segundo, canto personal está previsto para que cubra o servicio de salvamento este ano? Terceiro, que praias do Concello contarán co servicio de salvamento e en que datas estarán operativos? Cuarto, estarán disponibles as embarcacións de apoio cas que conta o Concello de Ortigueira para reforzar o servicio? E quinto, que medidas se están tomando para garantir que o servicio comece a tempo e cumpra coas necesarias, non sei que me poñen aquí, de seguridade. Bien, estáse tramitando a convocatoria para cubrir 10 prazas de socorristas e 2 postos de patrón de embarcación. Como saben, as Zodiacs que tiña o Concello de Ortigueira estaban en un estado bastante inservible, non? E o ano pasado adquireuse unha financiada íntegramente pola Xunta de Galicia, na súa totalidade, polo que este ano está disponible para cubrir todas as necesidades e as prazas de patrón de embarcación. Por lo tanto, cando temos previsto cumprilo? Cando terminen os plazos, van a ser convocadas e xa están en trámites as dúas, tanto as de socorristas como as de patrón, que non poden ser as mesmas, e en canto sea preciso e necesario, empezarán a entrar en vigor. A nosa idea é telos a principios do mes de julio, pero eu non me poido ahora mismo garantizar que isto sea así porque non depende de min, porque sabe vostede que isto a veces hai unha serie de probas que se lles fan, que pode haber alegacións e demais, pero bueno, eu espero e desexo que o teñamos. E o que sí que lle teño que dicir é que estou moi contento de que dende o noso goberno teñamos vigilantes nas playas e haxa socorristas e tamén este ano teñamos unha embarcación e tamén teñamos patróns para esa embarcación. Espero e desexo que como isto vai ser así, a todas as persoas que coñezan que estén interesadas, lle digan vostedes que se apunten. Xa fixemos os cursos de socorrismo, remataron estes días, por lo tanto temos os do ano pasado e máis bastantes deste ano. Eu creo que esas plazas están garantizadas, non solamente para nós,
sino tamén para a comarca, que iso tamén é moi bon, porque o curso, e eu decía aquí a vostedes cando se fixo, o curso que servía era para ter xente formada, e tendo xente formada podemos ter socorristas, se non temos xente formada, aínda que queiramos e teñamos cartos, non o podemos facer. Polo tanto, isto é o que lles teño que dicir. Creo que non quedan máis preguntas, polo tanto, abrimos un turno, se queren, para os que non presentaron preguntas por escrito, pois se as queren preguntar aquí, ou, se é o caso, ao mellor teñen ruegos ou como queiran facer. Ruegos, preguntas? Non teño... Sí, señora Rego, por tú. Bueno, sí. eu teño un ruego. Sempre cando se traen as mocións de partidos políticos, eu sempre digo, cando se di apoio a plataformas, apoio a tal, se levan algunha contraprestación económica. E no pleno de novembro do ano pasado aprobouse a favor a moción relativa á situación do idioma propio de Galiza, a adopción das medidas para a súa normalización. Cando trasladamos o acordo ás plataformas e ao Parlamento e a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e a plataforma Queremos Galego, pois mándanos unha comunicación na que, que en calidade de secretaria de Plataforma Cidadá Queremos Galego e con enderezo a efectos de notificación tal, que en Asamblea Xeral a Plataforma Cidadá Queremos, celebrada o 25 de marzo, acordou aprobar a cesión do Concello de Ortigueira, aprobada en pleno en novembro do 24. Pero claro, temos que aboar unhas costas, aboar na conta 500 euros a concellos de 100.000 hasta 100.000 habitantes. Polo tanto, esta moción é nula de pleno dereito porque creo que non vamos a adherirnos a esta plataforma. Polo tanto, como digo sempre, era ben que cando traigan as mocións estas, pois que sepan se se vai cobrar ou se non se vai cobrar. Simplemente iso. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Non sei se quere facer preguntas, rogos. Si, ambas. Non responderon moitas das preguntas que fixemos no mes de marzo. Preguntamos polas becas escolares, que cantas persoas solicitaban as becas, non se nos contestou. Disculpe, non máis pasamos. E dixosenos ese pleno que bueno... Perdón, esa pregunta está contestada. Non está contestada. Sí, sí que está contestada, sí. De todos os xeitos, si considera vostede que non está contestada, má pasa e lle buscamos os datos e ya contestamos. Gracias. Continúen. Se va a poder repetir? Pero que además está contestada, porque o preguntou primeiro Ortigueira. Preguntas vai a facer? Dígame. Ainda que eu son un xegueiro do Depor, esta semana ou a semana pasada sei unha nova de que o Celta de Vigo enviou unha bandeira e unha camisola a todos os concellos de Galiza. E claro, eu teño moitos amigos e amigas que son do Celta e que viven aquí en Ortigueira e preguntarme que pasou no concello de Ortigueira que non se promocionou este acto. E digo eu que son máis xegueiro do Depor que do Celta. Entón, claro, preguntarme que pasou, onde está, quen se vai quedar con ese material ou se vai facer algo con ese material, etcétera. Que pasou coa camiseta e a bandeira do Celta. Sí. Despois temos un par de rogos que bueno, como a señora Rego xa dixo antes que revisaba as redes sociais, pois supoño que tamén revisaría que esta semana fixemos unha publicación que tamén xa levamos presentando desde o 2023, máis ou menos, todos os meses. Entón, a ver se desta vez conseguimos algo. E vai coa limpeza de estradas e pistas municipais. Polo que nos dixo a veciñanza, empezaron moi ben, pero que este ano, e incluso o ano pasado, van moi mal. E claro, nos imos solicitar aquí e rogamos que, por favor, empecen cos servizos de desbroce de limpeza de pistas e de estradas, sobre todo nos accesos aos núcleos habitados e tamén os comercios de casas rurais. Porque os que vivimos en parroquias, pois hai algunha pista que a vegetación nos invade e a visibilidade nalgúna curva é bastante nula. E iso é un perigo tanto para os que veñen de frente como para os que vimos para o outro lado, podendo ocurrir calquer tipo de accidente ou tamén favorecer incendios forestais. E ninguén
entendo eu, que quere que pasen estas cousas. Outro rogo que temos é sobre a plataforma Xénica, porque xa houve varias persoas que nos dixeron que querían seguir o pleno, xa que non poden asistir aquí, que xa é máis cómodo verlo desde a casa, pois que a plataforma Xénica leva varios plenos, varios meses, que pon, que cando se entra, que pon que non está disponible. Despois que na plataforma de YouTube, que os vídeos son de moi baixa calidade e que non se ve prácticamente nada, que cando se quere ampliar a imaxe que se pixela todo. Entón, claro, rogamos que se volva a activar este servizo de Xénica TV para a retransmisión de plenos e de mirar a calidade tamén dos vídeos en YouTube, porque supoño que isto tamén vai na factura que lle pagamos á empresa que xestiona todo isto. E, en principio, nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias. Tomamos nota, señor Xal. Señora Franco, preguntas, rogos? Moitas gracias. Eu teño varios rogos e unha pregunta. Non sei por onde quere que empecen. Bueno, a pregunta é moi sinxela, é un sí ou non. Si me poden contestar agora, que me imagino que saberán a resposta. A pregunta é se solicitaron subvencións a entidades locais para o control poboacional das colonias felinas. Esta subvención sacou o Ministerio de Dereitos Sociais, Consumo e Axenda 2030. Supoño que, bueno, xa lles digo que o prazo rematou o 29 de maio, co cual entendo que tome nota, me contestará no pleno seguinte. Ben, vou cos rogos. No pasado pleno pedíamos á Concelleira de Turismo, a señora Piñeiro, que mirase os lugares que estaban en peor estado do Camiño do Mar, porque iban a vir os peregrinos daquela a facer o camiño, que xa o remataron, xa obtuveron a Compostela polo Camiño do Mar, por certo. Decía o estado do Camiño do Mar o seu paso polo noso concello, xa que, como decíamos daquela, era o tramo do que máis se queixaban os peregrinos, porque sempre estaba en moi mal estado, con auga, ás veces caían, esvaraban, etc. Eu lle quero agradecer á señora Piñeiro o esforzo, porque me consta que estuvo ali, foi ver os camiños, se preocupou de buscar alternativas, digamos, para que os peregrinos puidesen ir polos mellores sitios para que non tuvesen problemas coa auga, cos lodos, etc. Entón, igual que lle pedín no seu momento que o mirase, quero agradecerlle que o fixera así e que, ademais, constame que os da asociación quedaron moi contentos co trato recibido pola súa parte. Eu agradezco tamén o cambio de actitude con este camiño con respecto á anterior a Concelleira de Turismo e, ademais, lle pedimos que siga traballando e loitando por el, porque, aínda que a Igrexa sí que xa recoñeceu o Camiño do Mar, a Xunta de Galicia aínda non o fixo. E iso significa que seguimos perdendo ano tras ano centos de miles de euros en subvencións e en axudas para restaurar, por exemplo, capillas ou vivendas, ou mesmo construir albergues e todo o que supón a presencia durante todo o ano de centos de peregrinos que poderían estar pasando por Ortigueira cada día e que non o fan porque ese camiño a Xunta todavía non o quiso recoñecer. Nos confiamos nese cambio de actitude, en que traballen agora sí por esa oficialización da Xunta, porque, como decimos, nós sempre é o mellor reclamo turístico que pode ter Ortigueira e, ademais, pode ser a mellor herdanza que lles podemos deixar ás seguintes xeracións. Así que dou as gracias e a noraboa. O segundo rogo é que, como seguramente xa saben, porque saíu nas noticias estes días, o equipo A masculino do Clube de Pádel Ortigueira vende a cadar a segunda categoría na Liga da Zona Norte organizada pola Federación Galega de Pádel. E o equipo B masculino está loitando, creo que este fin de semana xogan tamén o ascenso de categoría. O número de xente que xoga ao pádel e que leva o nome de Ortigueira por toda Galicia crece día a día. Pero, desgraciadamente, os equipos que veñen a xogar á casa do Clube de Pádel Ortigueira van a Fene en lugar de vir a Ortigueira, porque non temos pistas habilitadas para xogar a Liga Federada. Son moitos centos de persoas que todos os anos se trasladan, non só os que forman os equipos, senón en moitas ocasións tamén amigos, familiares e acompañantes que terían que vir a Ortigueira se tivéramos as instalacións adecuadas, pero non as temos. Vostede, señor alcalde, se comprometeu co Clube de Pádel en que, se era alcalde, esas instalacións serían unha realidade. Pero a realidade é que 2 anos despois seguimos tendo que ir a xogar a Fene os partidos de casa. O meu rogo é que deixe de dar tantas voltas que está dando a rotonda con este tema e que o tome en serio. Eu voulle facer unha proposta de unha solución que
penso, para nos entender que a máis axeitada, a máis rápida e a millor, tanto para Ortigueira como para o Club de Pádel. Nós pensamos que cubrir as pistas da Preguiza, aparte de ser estéticamente, digamos, discutible, urbanísticamente vai a ser moi complicado por moito que se deleguen as atribucións do Ministerio na Xunta de Galicia. Nos pensamos que a solución sería construir unha nave para esas pistas e o lugar para facer naves ten que ser o polígono industrial de Cuíña. Xa que temos, e me consta que o temos, o compromiso do conselleiro para facer esa inversión, eu lles aconsello que falen con Xestur, ou lles rogo, ou, bueno, tomen como queiran, que falen con Xestur, que se consiga unha parcela, que se pode conseguir non só por compra-venta, senón tamén hai unha figura que se chama dereito de superficie, que é moito máis flexible, moito máis doada de conseguir, e que se cumpra canto antes esa promesa electoral para que a xente de Ortigueira teña que deixar de ir a centos de kilómetros a xogar na casa, encima, bueno, pois agora que están conseguindo tantos logros e éxitos deportivos. O terceiro rogo, nos preguntan os veciños da Madalena que significa a digitalización do aparcamento, porque nunca explicaron, e por que non se fai o proxecto que se lles prometeu. Eu volvo a recordarlles que aprobamos neste pleno por unanimidade, ademais de todos os partidos, os cartos para que se fixese o proxecto que les querían, pero que nos trouxeron outro día foron 30.000 euros para a digitalización do aparcamento, que eles nin pediron, nin entenden moi ben para que. Os veciños de Barbeita tamén nos comentan, están preocupados porque lles dixeron, non sabemos se é verdade ou non, lles dixeron que non se iba a facer a pista pola que baixaban os nenos, a pista aquela que baixaban os nenos hacia a carretera. Non sabemos se é así ou non, sabemos que estaba incluída nun post de 2024. Bueno, eles están un pouco preocupados porque din que se lles comunicou que non se iba a facer. Non sei se é verdade ou non. Tamén nos comentan que naquela zona de Barbeita teñen que limpar eles as ervas que medran entre as rodeiras das pistas, porque o Concello non o fan, e tamén nos piden que lle roguemos da súa parte que miren do lavadoiro que hai ali antes de que se desfaiga. Faigolles outro rogo, non está hoxe a Concelleira de Educación, xa yo fixe noutra ocasión, pero yo volvo a rogar outra vez. Este ano da Escola de Música, digamos que xa está prácticamente rematado, pero rogámoslle que sustitúan aos profesores da Escola de Música que estén de baixa laboral, porque meu sobrinho, por exemplo, pois lle pideu aos Reis Magos un piano, porque empezou as clases de piano en outubro, e leva desde que se acabaron os Reis sin tocar o piano porque non ten profesor, e leva todos estes meses sin poder ir a clase de piano. Rogolles tamén que asilicen o tema da digitalización do control horario. As empresas xa o estamos facendo, sabemos que en pouco tempo isto vai ser obrigatorio. Polo que nos comentan, falamos con algúns dos traballadores, bueno, pois o control horario en papel nos está levando coa diligencia necesaria, digamos, a pesar de ser obrigatorio por lei, e seguramente pois o control digital facilitaría, ou digamos a digitalización facilitaría ese control horario tanto para o Concello como para os propios traballadores. Rogolles tamén, hoxe que estiveron ali no CEIR celebrando o 50 aniversario, tuveron que trasladarse ao pabellón, polo que me comentaron, pois rogolles que fagan as reparacións necesarias neste pabellón, porque nos trasladan que hai moitos problemas de limpeza, de desbroce, que crecen as ervas por dentro do pabellón, hai filtracións de augas, hai reparación, é necesario, digamos, a reparación dos desperfectos provocados pola instalación das redes de vólei. Deberían, bueno, facerse unhas instalacións que se puideran sacar e poñer, bueno, non as hai. Tamén nos falan dos pasadores das portas de emerxencia. Me consta que o AMPA ten un listado de todos os desperfectos que hai no pabellón, entonces, si queren, poden falar con eles e lles facilitan todo o necesario para poñer o pabellón. Seguramente moitas das reparacións non sexan ni moi costosas, simplemente requerirán de tempo e de un pouco de ocupación. Rogolles tamén que faigan o mantemento do sendeiro do borde litoral, non só do desbroce, senón tamén a xente se queixa moito de que as papeleras que están polo medio do camiño pois están moi cheas de basura, que é o que ten que haber nas papeleras, pero que non se recollen. Eu, personalmente, voulles dar a miña opinión neste sentido. Eu penso que neste tipo de sendeiros deberíamos eliminar as papeleras, porque a xente temos que acostumbrarnos a botar a basura ou ao inicio do sendeiro ou ao final, porque
a verdade é que complicamos moito o traballo dos operarios, porque teñen que recorrer o camiño a pé, teñen que ir cargados coas bolsas, etc. Penso que, pois, como xente civilizada que somos, e me consta que xa se está facendo en moitos sitios, non deberíamos poñer as papeleras, a xente deberíamos acostumbrarnos pois a botar a basura, digamos, ou ao inicio ou ao final do sendeiro. E, por último, rogolles tamén que non se olviden do acordo plenario no que se solicitaba que se empregasen as cociñas das residencias de maiores para a alimentación dos usuarios. O próximo ano, entendo que estes días se volverá a facer a prórroga do catering, pero o próximo ano vence o actual contrato co catering. Entón, bueno, pois rogolles que apoien aos usuarios, que apoien a plataforma Comida Digna xa nas súas demandas e que exixan ao consorcio un cambio na forma de alimentación dos usuarios da residencia de maiores de Ortigueira coa utilización das cociñas propias e de produtos de proximidade tal e como aprobamos neste pleno. Gustaríame que non se olvidase desta demanda e que a tuvese en conta nas próximas reunións que teña co consorcio e que, bueno, que consigamos o ano que ven entre todos que a xente por fin poida comer con comida recén feita na residencia cada día. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Ana Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Gracias, señor. Bueno, unha pregunta e un rogo. Sí. A pregunta é cal é a tendencia demográfica de Ortigueira no 2024, o último dato que hai, que son, bueno, persoas nacidos, fallecidos, inmigrantes e emigrados. Ese dato. Despois, como rogo, un rogo dous rogos. Un deles é que a min a imaxen do Concello gustame que se mantella, non? Para min é importante e, bueno, e para os meus compañeros tamén, para o noso grupo é importante. Eu creo que un acto como o doxe que houve no colexio, eu creo que se debera de, e ese é un tema que decide o alcalde e o goberno nas súas consultas, que o mellor que debera de ser un acto institucional e dai debera de estar quizás, pois, bueno, o goberno, o alcalde, por suposto, o goberno, pero tamén o resto de compañeros da corporación. Quizás, descoñezo, pero quizás o mellor non foi organizado polo Concello, foi organizado polo CEIP, pero a veces o alcalde pois ten esa posibilidade. E o mellor os organismos, pois, nun momento dado non se dan conta destas situacións, e, sin embargo, si por parte de alcaldía, pois, lle dice, mira, aquí quizás o correcto pois sería que estivera a corporación, os que poidan ir, porque ao mellor os que estamos traballando e iso, ao mellor non podemos asistir en horario de mañá, pero os que teñen a posibilidade de asistir, eu creo que sempre queda mellor que este a corporación. Damos unha imaxe moitísimo mellor, máis, bueno, do que o Concello como institución, e creo que hai que debemos ter o máximo cuidado nestas cousas. Non se entenda como un reproche, sin embargo, pois como un rogo de manter a imaxe do Concello para nós e máis para os que veñen detrás. E despois outro rogo que xa o comentei en algunha ocasión, agora estánse asfaltando, aglomerando pistas de planes de obras anteriores. Acabase de facer o aglomerado que vai dende Cancelo a Luía, que por suposto quedou moi ben, felicitos porque a obra quedou ben e moi curiosa, e agora veñe o resto de obras, non? E, bueno, pois o que digo sempre, pois na medida que sea posible en redes sociales e iso, pois sempre decir de onde proveñen os cartos e a que gobernos pertencen. Non costa nada, simplemente, pois eso, decir, bueno, pois isto é do Plan de Obras e Servicios de Diputación do ano 2023. Bueno, non fai falta explicar moito porque o resto xa o entende todo o mundo. E despois vendrán a 2024, 25, bueno, e as que se poidan facer por aí, pero, bueno, facer as cousas así con un pouco de orden, pois quedamos ben todos, non? E, vale. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Simplemente comentar no rogo que nos fai do colexio. Nosotros o que fixemos foi reunirnos co colexio, a dirección do colexio, e eles nos pediron que fora dese xeito. Por tanto, nosotros simplemente acudimos á invitación que nos fixeron, e foi o que fixemos. Que eu estou con vostede en ese sentido, que eu o verá invitado a máis persoas, pero dixeron que eran xornadas de portas abertas e que eles o querían facer así, e eu respeto
o que é o propio centro e o seu criterio, e eu aí non me quixen meter, como todo o mundo pode entender, non? Bueno, o acto estuvo moi ben, pero si é certo que ao mellor pois incluso a residencia de ancianos ou bueno, outras entidades que poderían participar, pero bueno, foi así e o propio colexio que decide este tema, non? Vamos a rematar o pleno. Si hai algunha pregunta da xente do público, non hai nada, pois polo tanto, moitas gracias, saleron as cousas todas máis ou menos adiante. Gracias por todo.